radiofónica. Se llama Ponte nas Ondas. Bos días, benvidos a Ponte nas Ondas. A lingua serve para falar. Facemos os guións, lemos as noticias, poñemos as cancións que nos gustan e mentres aprendemos. A través das ondas facémonos pasar por xornalistas e historiadoras. Entrevistamos a músicas, labregos, cesteiras, artesáns. Recuperamos as historias que fan que sexamos como somos. Iso é patrimonio inmaterial. Eu sempre escoitaba a radio no coche, na casa. Bueno, ao principio pode parecer difícil, pero logo podes ir collendo práctica, conocer máis xente na radio. Desde 1995 xa podedes imaginar cantas rapazas e rapaces pasaron polos micros de Ponte nas Ondas, facendo a través das voces e dos sons unha ponte invisible que une Galicia con Portugal. As nenas e nenos galegos e portugueses temos aquí unha antena para falar do que somos e do que seremos. Nos seus primeiros anos foi unha xornada de radio interescolar na que os máis novos, os alumnos e alumnas éramos os protagonistas. Eu lembro con intensidade como vivíamos os días previos á preparación desa xornada de radio e o día da emisión era o máis importante porque era o momento no que comunicabas, emitías ese traballo previo que se realizaba nos centros educativos, pero o día de Ponte nas Ondas era moi importante. Tengo un recuerdo que no he perdido del primer contacto en la radio, en Onda Cero, que tuve con la gente que movía los hilos entonces aún tempranos de Ponte nas Ondas. Foi no ano 98. Conheci o projeto Ponte nas Ondas no ano 2000, quando tive a oportunidade de conhecê-los na Galícia e no norte de Portugal, visitando como professor aqui do Brasil, e tive a grata surpresa de saber que na Espanha, além do castelhano, do espanhol, como chamamos aqui, se fala o galego, em uma região chamada Galícia, com mais de 2 milhões de habitantes. O Ponte nas Ondas está aí justamente para valorizar essa cultura galego-portuguesa e fico muito feliz em saber que eles estão trabalhando até hoje. Sucesso e um abraço a todos de Ponte nas Ondas. Hoxe, 26 de marzo, celebramos o 30 aniversario. Ponte nas Ondas. Facendo radio en directo en Compostela, Lugo, Vigo, Pontevedra, Ourense, Vimianzo. Valenza e Lisboa. Viva Ponte nas Ondas! Redes de historias, redes de pensamentos que como ondas rompen en redes de palabras. Redes na memoria en a rede a ponte que nos transporta a diferentes realidades. Cultura agraria, marítima e oficios tradicionais, mundo de festas e literatura oral. Patrimonio inmaterial galego-portugués. Ponte nas ondas, voces novas. Ponte nas ondas, nuestra radio das vibracións positivas. Non, ponte escoita, acertame de texto. Parabéns, Ponte nas Ondas. Coa palabra ponte en Ponte nas Ondas, @pontenasondas.org. Estamos no rede do patrimonio, o patrimonio está na rede. Deixate atrapar, deixate levar polo que ves. Música Mundo, Río de Janeiro, Chile, Bogotá.
Espero que pasedes unha mañán fantástica, unha mañán de ilusións, de radio, e deixádeme que me presente. Eu son Pepe Formoso e estou encantadísimo de estar aquí presentando este evento. Por varios motivos, porque nos anos 90, concretamente, puxemos a andar unha pequena emisora na Costa da Morte, concretamente Radio Neria. Nos 92, 93, puxemos en marcha Radio Escolar. E xa daquela, en Radio Neria, fomos a radio que máis programas radiofónicos presentamos naqueles anos. E nós estamos encantados de que daquelas ondas haya estes salseiros que chejan hasta día de hoxe. Estamos celebrando ni máis ni menos que o 30 aniversario de Ponte nas Ondas, donde dende 9 puntos xeográficos, 7 da xeografía galega e 2 de Portugal, concretamente os lugares son Vigo, Pontevedra, Lugo, Santiago, Vimianzo, Ourense, Allariz, e en Portugal, Valença e Lisboa. Para seguir este programa podedes facelo dende www.pontenasondas.org ou dende www.escolanasondas.com. Sabedes que a radio é directo, por aquí pasarán 12 centros da Costa da Morte e temos lo que facer con unha programación axustada aos tempos. Somos tan profesionais que vamos a ser capaces de facelo e para eso temos un equipo de profesionais tamén para rexir todo este programa que nos van indicando como estamos e como non estamos. Por tanto, dentro de 5 minutos exactamente comenzaremos estas emisións, unhas emisións históricas que supoño que durante moitísimo tempo vos terían embelesados preparando estes programas e, bueno, un pouco a dinámica desta retransmisión é a seguinte. Van a pasar por aquí 12 centros, por esta Casa da Cultura do Concello de Vimianzo, e os centros son o IES Maximino Romero, As Revoltas, Labartapose, Vila de Cee, Milladoiro, Eduardo Pondal, Praia de Quenxe, Gándara Sofán, As Forcadas, San Vicenzo, Pedra da Águia, Cabo da Area, o Colexio de Dumbría e a Nosa Señora do Carme de Fisterra. Cal vai a ser a logística do desenvolvemento deste programa da radio que agora mesmo se está retransmitindo ao mesmo tempo nestes outros 8 puntos xeográficos? Pois con rigurosidade absoluta vamos a seguir este horario e comenzarán ás 9:15 o Instituto Maximino Romero. Decirvos que a temática está relacionada co Teatro Lido de Labartapose no seu centenario. A entrevista que lle van a facer vai a ser a Ricardo Vigueret, que é o director do grupo de teatro Badius. E haberá o remate, habrá unha actuación artística que en algunhas ocasións será ao principio, outras veces será ao final. Por tanto, xa a espera de que nos acheguemos ás 9:15, que comeza a presentación do Maximino Romero de Lema, decimoslle a xente que se poña cómoda, obviamente este vai haber un trafego constante de alumnos que van a ir entrando, saindo, presentando os seus seguintes, e para eso hai un residor, e unhas residoras, e nada, decía que isto comenzará ás 9:15 exactamente. Son e 12 xa, simplemente convidarvos a que disfrutedes do mundo da radio, que disfrutedes do mundo da cultura, porque, en definitiva, o que ides traer aquí non é outra cousa que a cultura nosa, a cultura da Costa da Morte, ben en radio, pero ben en teatro, neste caso, ben musical. A tradición, a cultura e a música sempre teñen que ir vencelladas nesta terra e nós eso sabémoslo facer de maravilla. E desde aquí, como ainda nos quedan 2 minutos, vamos a aproveitar para reivindicar a figura de Labartapose, que xa está esperando polo seu Día das Letras Galegas. Este ano non pudo cadrar no seu 100 aniversario, pero nós somos moito martillo pilón, sabes? Traballo, e acabará sendo que Labartapose teña o seu Día das Letras Galegas. Dito isto, como ibedes empezar coa actuación? Empezar con unha actuación, o sea que nun sintre xa vos dou paso cando sexa ás 9:15 e xa nos deleitades coa vosa arte, co voso traballo, e coa vosa música e coa vosa tradición. Dá gusto ver a todos estes
15 aniversario Maximino Romero de Lema. Adiante, rapaces e rapazas. Dende Vimianzo, dende a Costa da Morte, saudamos a todos os ointes e a todas as nosas compañeiras e compañeiros que estamos participando nesta emisión radiofónica colectiva e simultánea dende Galicia e Portugal. E dende o IES Maximino Romero de Lema, de Baio, no Concello de Zas, saudamolles quen lles falan, Sabela e Henry, de terceiro de ESO. Imos intentar transmitirlles a achega a conservación do patrimonio inmaterial que se fai dende a nosa localidade. Acabamos de escoitar o pasodobre de Pollo, interpretado por Daniel, Lara, Constanza e Mateo nas gaitas, María no acordeón, Laura e Carmen na pandeireta e no tambor e Alicia no bombo. Alumnos e alumnos de terceiro e cuarto da ESO e de segundo de bacharelato do noso En Baio, por sorte, e igual que en moitas outras localidades, tratamos de coñecer e conservar a nosa música e o noso baile como parte fundamental da nosa cultura e do noso patrimonio. Pero se a música é importante e ten unha grande presenza na nosa cultura e na nosa tradición, hai outra actividade que en Baio se fai tamén moi ben e tamén dende hai moito tempo. En concreto, este ano 2025 estamos celebrando o seu 40 aniversario. Estamos a falar do teatro e do grupo de teatro Baio. Efectivamente, hai 40 anos un grupo de mozas e mozos de Baio 40 anos despois continúan creando e interpretando obras de teatro e difundindo esta arte non só en Baio, senón en multitude de localidades e festivais, converténdose no grupo de teatro afeccionado máis longevo da Costa da Morte. E a cabeza, e tirando sempre do carro desde o inicio, está Ricardo Vigueira. Ricardo, que ademais de que foi profesor noso, é o director do grupo de teatro Baio. E temos a sorte de gozar hoxe a súa presenza. E quen mellor que Ricardo para falarnos da historia, do presente e tamén do futuro de varios e do teatro nacional de Baio. Bos días, Ricardo. Bo día. O primeiro que nos chama a atención é cal pode ser o motivo de que houvese sempre actividade teatral en Baio. Bueno, nós en realidad, o Grupo de Teatro Baio, somos algo exclusivo a terceira xeración que fai isto do teatro en Baio. Se empezou a finais dos anos 50, as celebracións que se facían con motivo da festa da María Goretti, que era a festa das primeiras comunións, e esas tardes de domingo, os rapaces que participaban nas mesmas, pois representaban pequenas obras teatrais, normalmente de tipo cómico. Logo, xa máis adiante, nos anos 70, con motivo de recadar fondos para as festas patronais, pois tamén se representaban sainetes e pequenas pezas cómicas,
E nós, logo chegados aos 80, pois, recollemos tamén toda esa tradición e decidimos pois, facer un grupo de teatro que continuase con ese labor teatral na nosa vila. Que tipo de obras fixo ao longo da súa historia? Bueno, Varios desde un comenzo tivo claro que iba a ser un grupo de comedia, non sabemos facer outra cousa, entonces as nosas obras foron sempre de corte cómico, non? Pois en obras longas ou obras curtas, pero sempre no ámbito da comedia, non? Que é o que se nota. Desenvolveu outras actividades ademais do teatro? Bueno, Varios surgiu no seo da Asociación Cultural Lado, que entonces desenvolvía máis actividades, pero nós, como sección teatral, sempre nos dedicamos eso ao teatro, e logo xa como grupo de teatro estable, Varios non fixo outra cousa máis que teatro, porque tiñamos claro que era o labor que queríamos desenvolver. Sabemos que no IES Maximiliano Romero Ledesma sempre se fixo teatro co alumnado. Como xurdiu esa idea? Bueno, cando eu cheguei ao centro no ano 2005, tiven claro que o meu labor teatral tamén tiña que continuar co alumnado do centro, entón así foi, empecé a formar primeiro pequenos grupos, e logo ao longo dos 18 anos que estive no centro, coa única excepción dos anos da pandemia, sempre se prepararon obras teatrais no centro. E de todo levado a cabo polos distintos grupos que houve no instituto, que crees que é o máis destacado? Bueno, sempre eu creo que foi a resposta que tiveron tanto alumnos e alumnas que participaron nos grupos, porque recollendo esa tradición teatral de baile da que falaba antes, non houve problemas para levar a cabo diante grupos, e sempre preparamos obras coas que concurrimos desde certames, nas que moitas veces fomos premiados, ou simplemente iso polo placer de facer teatro no noso centro e na nosa vila, e a veces incluso saindo fora tamén. Quantas de menos non traballan agora co alumnado de IES? Bueno, si notase estar ao lado da xuventude, que sempre te rejuvenece, pois a verdade que era moi agradable traballar con vos no centro e fora dele, eso sí que se nota de menos, pero bueno, como sigo ainda con Varios, deso non me subilo, pois sigue tendo o teatro moi presente na miña vida. Bueno, pois moitas gracias, Ricardo. Moitas grazas por acompañarnos e, sobre todo, moitísimas grazas polo teu traballo no teatro e na cultura en xeral. A vos. E agora, para amosar este traballo, imos escoitar unha peza de teatro libre. Trátase da obra O segredo do tío Sanfona, de Enrique Labarta Pose, escritor e humorista nacido en Baio en 1873, adaptada por Ricardo Vigueret, e interpretada por Alicia, Mateo, Laura, Gabriel, Miguel e por nós, claro, Henry e Isabela. Con esta obra queremos tamén presentar unha pequena mostra do importante legado que nos deixou Enrique Labarta Pose, que fai merecedor de que se lle dicte o Día das Letras Galegas nos vindeiros anos. Cousa tan rara nas peñas como nos xudeus dariñeiros en intereses. Solamente así se comprendía que chegase sorteiro aos 60 anos. E había na aldea unha tal Carmeliña, que outra cousa non tería, pero en canto a reserva, podíase contar unha morte sen medo que descubrise o defunto. Así e todo, polo seu por non, o tío Sanfona, antes de casar con ela, quiso poñer a prova a grito de tan pouco común e chamando un día aparte díxote: Mira, Carmela, imos casar, e os papéis andan pola banda dela. Pero como ti sabes, convén poñelo todo por diante, e as cousas hai que dicirlas a tempo, mentras teñen remedio. Por de contado, xa te desenganei da única. Eu teño 60 anos e tiendo faz 30 para o Sanxón. Cale, tío Sanfona, que somos dos criaturas. Ti sí, eu non. Cando ti naciches, xa unha mamá. Mire, a diferencia de idade non importa. Total, vostede que me leva 30 anos, iso non é nada. Ten razón, pois ben mirado. 30 anos, cando vivía de aventura, o noso credo, comparados con a eternidade, fámonos moito cas barbas unha formiga. Pero ainda hai outra cousa moi boa. É un segredo que non sabemos máis que Deus e eu. Pois Gardeo, que non me fai falla sabelo. Xa sei que es calada, e por calada é casar contigo. Bo, Leria, cala os velóns. Ben, ti xa me entendes. Por iso que hagas a probar contigo e contacto todo de pepa, coa condición de que nin a tua nai o has de descubrir. Pode falar sen medo, tío Sanfona, que en cuestión de reserva son máis calada que a morte. Basta asustar. Eu xa non lle me asusto de nada. Pois ben, has de saber... Pero ti diralo. Ai, que condenado de amo que tarda en parir. Cuidado, mira que se me descobres, desfais o casamento. Coiro, como se han de decir as cousas? Voto que sexa dunha vez. Pode ser que así que saibas, xa non quieras casar comigo. Pero como dixo outro, as cousas claras. Ui, que próxima de home, vostede rica ou non? Pois agacha, has de saber que dende pequeno veño poñendo un ovo todos os días a medianoite, o mesmo que as galiñas. Vostede que me di?
Como ois, un ovo con casca, xema e claro, tan certo como que agora de día. Ai, Jesús, vostedes aí que tolean. O que che digo, pero gracias a Deus, poño de cote, sen novidade, nin dor ningún. Que cousas hai no mundo. Se ti non sabes ainda da misa media. Ai, tío Sanfona, e despois de copar, que rayos fai con ele? Dicíndoche a verdade, vounos gravando de 3 en 3 días. E despois? Fago con eles unha tortilla. E comea? Vaya, ben que me chupo os dedos. Con que agora que sabes, quero que largues ese dedo. E se parece que por iso non deves pasar comigo, digo claro que non. A verdade é que o que a vostera lle pasa non lle pasa a ninguén no mundo, pero se non máis que iso... Ningún máis. Pois eu caso mesmo. Esa non é chata. Ao revés, cando non haxa outra cousa, poderemos llamar aos seus ovos. Pero, cuidado co conto, moita reserva. Sei que somos nenos. Isto non habemos de saber máis que Deus, vostede ama seu. Vai tranquilo, tío Sanfona. E o bo do home, satisfeito coa disparatada trépola que inventara para probar a reserva do que ia ser a súa muller, marchou cara a casa dicindo para si. Vai tesón, agora sí que é certo. Hai 40 anos que lle veño inventando segredos a todas as mulleres que quisen casar e todas me gustan. Pero esta sí que parece que vai calar. Grazas a Deus que atopo unha muller ao meu xeito antes de morrer. Na mentres, a rapaza, como é de supoñer, quedou facendo cruces polo que acaba de oír. E non tivo labor de máis presa que correr a xunta a súa nai e contarlle en moito segredo o segredo do tío Sanfona. Ai, miña nai, vostede non sabe unha cousa. E que é, miña filla? O tío Sanfona ponlle 2 ovos todas as noites, o mesmo que as galiñas. Ti toleas, na miña vida tal vez. O que lle digo? Con casqueto. Dime clara. Arrenégote pecado. Que lle parece? Eu casarei ou non? Ben mirado, iso non deixa de ser unha cousa rara. Pero se non ten outro defecto, ben podes casar. Ben, pero por Deus non lle conta a ninguén, porque se lo sabe, desfais o casamento. Mire que me mandou guardar moitos segredos. Sei que somos nenos. Isto non habemos de saber máis que Deus, ele, ti e máis eu. Pasou esta conversa e aquela mesma noite, ao chegar a casa o pai da rapaza, chamou unha muller ao lado e dixolle: Vouche contar unha cousa que te ha de pasmar. E que é, muller? O tío Sanfona ponche 3 ovos todas as noites, o mesmo que as galinas. Ti sei que vamos. Xúroche por estas cruces. Contoulle hoxe a nosa filla en moito segredo, e ela dixo a mí. Iso non pode ser. Ata lle mostrou un ovo e todo. Mira se será verdade. É che ben raro o conto. Nunca tal vez na miña vida. Vai a vella morrendo e vai che deprendendo. Pero, por Deus, mira que o cales. Xa dixo que se chegaba a saberse, desfacía o casamento. Muller, sei que somos nenos. Isto non habemos de saber máis que Deus, el, a nosa filla, ti e máis eu. Aquela mesma noite foi o Patrucio a casa do seu compadre. E despois de falar de varias cousas, chamou ao lado e díxolle: Se non dixeras nada, contábache unha cousa. Ti xa sabes como eu son. O que a mí me contes é como se caíse nun pozo. Xa o sei, e por iso quero facerche esta confianza. Ti coñeces ao tío Sanfona o que vai ser o meu xeno? Vai, eu coñezo como a ruta. Pois hoxe soube unha cousa del que parece de meu querido. Que me dis? Que cousa é esa? Nada menos que... non o vas creer. Veña o me bota. Pero moro. Fálase melhor. Pois ben, o tío Sanfona con todas as noites a medianoite 4 ovos o mesmo que as galiñas. 4 ovos, con casca xa me claro. Con dicirche como as galiñas... Deixasme paro. Se ti non foses un home formal, tomaba xogula. Pero por Deus, isto que quede entre nós. Eu sou único pola miña muller a quen lle contou a miña filla porque o descubriu el rei, coa condición de guardar segredo. Por iso encargoche que non digas nada, senón desfais o casamento. Compadre, sei que somos rapaces. Isto non vamos saber máis que Deus. O tío Sanfona, a tua filla, a parís para ti, e máis eu. Podes estar. Separaronse os dous patrucios, e o compadre atopou un amigo, e en moita reserva contoulle que o tío Sanfona ponía 5 ovos, e así duns para outros, encargados o segredo e engadindo un ovo cada monteiro, para facer o paso máis interesante. Foi correndo a invención do tío Sanfona polo mundo adiante, e o tío Sanfona casou coa Carmelina, e ao casar, claro está que desenganou a súa muller dicíndolle que non había tal ovo, e que aquelo fora unha invención para probar a súa reserva. Pero como dixo outro, o demo cargas, e aínda non pasaran 4 días dende que se celebrara a regueifa do tío Sanfona, cando este abriu 12 palmos de boca coa sorpresa, ao ver que chegaba un recado, nada menos que do Pai Santo, suplicándolle que fose a Roma que tiña que falar. E cabila por saber o que o Pai Santo lle querería. Montou no seu faco e pian encamiñouse a Roma para chegar ao Vaticano. Ei, podes entrar? Quen anda aí? Señor, son eu, o tío Sanfona. Adiante, ó, con que tes o tío Sanfona? Para servir a Deus e a vostede. Pois home, mandeite chamar por vin contar de ti unha cousa tan extraña que parece de milagre. Señor, que eu saiba non teño nada que non teñamos todos. Eu non o quería que, pero tanto me aseguraron... Carafio, desde mucho logo que xa non me chega a camisa corpo.
Pois dixéronme que ti pos, ten ovos todas as noites, o mesmo que as galiñas. Ai, mala pécora, fixeche na boa. Que che pasa, home? Ai, señor, iso dos ovos foi unha invención miña. Mire, voulle contar a historia. Ben, pero polo que ti me contas, a ela dixéchelle que poñías un ovo só. Como é que agora son tantos? Iso é por entender, señor. Eu diseñei un, a ela pareceulle pouco e aumentoulle outro, a persoa que lle contou pareceulle poucos dous e botoulle tres, e logo, ao pasar dos outros, por un añadindo un. É dicir, puseron algo máis e só collei. Parecime que non vas descamiñado. Non lle tan morta. A invención comezou por un ovo e cada un foi enganando outro. E ao chegar a vostede, contaron cero. Home, tes razón no que falas, porque eu tamén che dixen a ti que eran 100 ovos e a mí dixeronme só 99. Ben, pois sigamos ao fin da nosa quenda, e ainda que o programa continúa con rapazada de outros centros. Queremos despedirnos cun pequeno himno de baile, adaptado da rumba de Cuba, interpretado de novo polas nosas compañías e compañíros do terceiro e cuarto de ESO e do segundo de bacharelato, que pertencen ao grupo de música tradicional da Asociación Cultural de Arte. Moitas gracias pola vosa atención e ata sempre, ben de baile.
Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Continuamos en directo neste día histórico para o mundo da radio, a radio escolar. Continuamos con este 30 aniversario de Ponte nas Ondas, logo da intervención do Instituto Maximino Romero de Lema. Agora chega a quenda chega do turno as revoltas de Cabana de Bergantiños. Temos aquí os rapaces acompañando, facendo afición, e sobre todo os protagonistas que xa están colocados no seu posto de traballo para o día de hoxe. Sabedes que estamos retransmitindo este programa dende 9 puntos da xeografía, 7 da xeografía galega e 2 de Portugal, e 14 centros acompañarán aquí dende Vimianzo, en directo, dende a Casa da Cultura, co traballo magistral de residora Paula Blanco, de Lucía Rodríguez da Zafata, e outra Lucía Rodríguez, que nin buscada, na zona de Catering, que tamén se agradece moito para facer posible todo isto. Continuamos, e damos o turno xa aos rapaces e rapazas das revoltas de Cabana de Bergantiños. Bos días a todas e a todos. Estamos alumnados de segundo de ESO de CPI a Revoltas de Cabana. E para nós un placer estar aquí. Por moitos motivos, encanta a nosa radio. Estivemos pensando e o que máis nos gusta é que nos permite viaxar sen mover neste asunto. Hoxe, a onde queres viaxar? A Barcelona. A Madrid. A Murcia. Pero onde ides? Iso está moi longe. Que vos parece Cabana de Bergantiños, en Galicia, que o temos aquí ao lado? Cabana? Pero que vai haber en Cabana? Nada, non hai nada. Como que non? Mirad, como estamos na radio, invito-vos a facer hoxe unha viaxe sonora musical para descubrir a enorme riqueza sonora de Cabana de Bergantiños. Empezamos. A ver, quen daqui vai a Santinos? Eu. Pois eu. Pero que máis dá? É unha festa calquera.
Sí, é unha festa, pero non unha calquera. En Cabana tivemos a Saturnino, que foi un nome que creou unha das cousas máis importantes e que caracteriza na festa de San Fins, e que é unha particularidade sonora de Cabana ben curiosa. Alguén sabe o que é? Será o viño. Non, o viño non é o famoso de Rosé, que xunto coa festa fan que moita xente dos arredores veña e pasen un anaquiño aquí en Cabana, trouleando, xantando ou ceando, ou simplemente tendo unha conversa acompañada de bailes e música. Sí, pero xa o xa pregunta. Non, a ver, vou vos falar un chiste de París, imos viaxar a San Fins do Castro, concretamente a década de 1930. A radio, ademais de permitirnos viaxar no espacio, tamén nos permite viaxar a través do tempo. Estamos en San Fins de Castro, no ano 1931. Hoxe é o 1º de agosto, día de San Fins, patrón de Cabana de Bergantiños. O noso cura, don Saturnino Cuíñas Lois, está no campo da festa, na taberna da Comisión, co enterrador, uns vecinos que saben algo de música e algún rapaces algo máis destinos que tamén están por aí. Entón, comenzan as muñeiras e pasadores, e a xente vais animando e bailará e cantará ata a hora das merendas. O pobo unirase no himno de San Fins do Castro, que comeza así. Meu santo San Fins do Castro, que lles das a tus romeiros, auga da túa fontiña sombra dos teus vidueiros. Don Saturnino Cuíñas Lois naceu no concello pontevedrés de Cotobal en 1897 e chegou a Cesullas en 1931 para contaxiar a parroquia do seu espírito alegre. Desde pequeno, Saturnino era moi amigo de cantar e tocar a gaita. Nunca perdeu ese espírito festeiro e participaba en todas as festas de Cabana de Arredores. Era moi afeccionado á música popular, sendo un importante compilador de coplas e cancións populares, ademais de tocar moitos instrumentos. Moi coñecida é a copla de San Fins do Castro, que segue unindo os tempos de Saturnino, os anos 30 do século pasado con actualidade. Pensa a miña nai que estou pescando na carballeira, estou no San Fins do Castro bailando unha muiñeira. En 2025 esa estrofa sigue tendo todo sentido. As cousas cambiaron moito, ou non tanto. Don Saturnino Cuíñas finou en 1978, pero as coplas recollidas e o seu recordo permanecen ainda nos cabanés, pois era moi querido. Foi nomeado fillo predilecto de Cabana. Hai cousas que cambiaron, hai cousas que non. A música tradicional convive agora con orquestas modernas. Xa non se tira o viño, pero as merendas continúan a ser semellantes a de antes. A xente sigue indo a lavar as verdugas e a misa, a procesión, o ver o seco e a xante da pólvora seguen a ser como sempre. Segue sendo un día especial para todos os cabaneses, onde os que viven no concello e os que están fora agardan este día do ano para xuntarse cos seus. Como digna casa, San Fins non é só unha festa, é un sentimento. E niso nós, que temos 13 anos, estamos de acordo. A San Fins hai que ir. Mi madriña, cantas cousas, un señor que fixo todo iso é unha festa por dar o século. Sí, tampouco que sexa moitas cousas. Ai, que non sei iso? Sabedes cando a música tradicional recolleu? A ver, canta, un par de gaiteiros como calquera xente de Galicia. Pois quero decirvos que estades equivocados. A música tradicional en Cabana non sou iso. A ver, deixa de cantar. Estás a contar que Cabana tivo a Saturnino, algúns que cantaban, e que máis hai en Cabana? A haber unha escola, un campo de fútbol, un bar... Pois sí, ten todo iso, tes a razón, pero iso de que os alumnos que cantaban non é certo. Eu vou te demostrar. A ver, alguén sabe que son as regueifas? A ver se lá como que se dejan os campos ali. Que dis? Non, a de ser algo que fan os brazos para cantar as patatas. Non, mirad. Atendede ben rapaces, da regueifa imos falare, o antigo galego arte de regueifare. Típica de Bergantiños, entre o monte e o mare, para pensar un anaco aprendes a improvisare. A regueifa é unha forma de improvisación oral que tivo un dos seus veces precisamente en Cabana de Bergantiños. Somos dos lugares máis ricos non só en música tradicional, senón na arte de regueifa. Moito nos gusta discutir en verso. Antes e agora, o mellor de todo é que a regueifa continúa viva en Cabana, igual que os grupos de música tradicional e as coplas recollidas por Saturnino. Da regueifa incluso quedan na memoria colectiva versos memorables. No concello de Cabana de Bergantiños houve máis de 20 cantadores de regueifas de zona, ademais de moitas dúcias de cantadores ocasionais. Ai, xa parecíamos ao panorama. Como xa vedes, é unha clara testemunha da enorme afección que tiñan os cabaneses por estes cantos e da súa frecuencia e participación neles. É dicir, que lles gustaba a festa. Os cantadores de regueifa máis activos que se recordan en Cabana naceron cara ao final do século XIX. Empezaron a cantar a principios do século XX. Os regueifeiros máis trenditores
nacido en 1883 e caixou moitas coplas que aínda a xente lembra. Manuela Pixer, que vivía no Buzaco na parroquia de Silva. Cambio Beto, un moi bo cantador original do Rieiro, que vestía calzada polena toda a súa vida. Era das túas terras. Era, sí, nós xa íamos a moda daquela, e porque non nos deixaron que senón fundábamos o noso propio zapato. Ei, non esquezades as mulleres de Beifeiras. Así foras a denear, vivía ata os 93 anos, levados de moita idea a cantar e facía unha vez, nos cabanotes, en bares ou no Prado das Fonte. Encaramos homens de Beifeiros con moita gracia de plata, como hoxe Lupe Blanco. Vale, admito que acabara de tener algo máis que a piscina climatizada. Pero non sabes a ver de la pena. Sí, podo contarvos moitas cousas, como van a Ligo Cabanes de Lexa e o Covidán. Sí, pero eso xa sabemos, pero estamos falando de música e festa. Non hai festas hoxe en Cabana? Ai, sí que hai. E que hai? Orques. Sí, venga, agora que nos contas que se junta en Cabana pois de novo satélite. Non, iso non. Pero sí pasan polas festas de Cabana as mellores orquestras de Galicia. Estamos todo un exemplo da vermena actual galega. Pero esas orquestras non son da nosa zona. Por Bergantiños non xorde ninguna orquestra. Por suposto que sí. Unha das orquestras da zona máis importantes foi Os Barcos, un conxunto musical que naceu en Ponteceso e, na década dos 60, gozou dun grande éxito. O seu fundador e director foi Jesús Couto Varela, natural de Teira, e tocou acordeón e teclado. Estiveron activos sobre 20 anos e estableceron importantes innovacións na música da Euskadi. Temos a gran sorte de que o seu fundador, director e músico fundamental, Jesús Couto Varela, é tamén o avó da nosa compañeira Sofía. E para rematar esta viaxe musical por Cabana de Bergantiños e alrededores, imos escoitar en directo e de primeira man unha fantástica entrevista que a nosa compañeira Sofía lle fará ao seu avó, o gran músico Jesús Couto Varela. Bo día desde o auditorio principal de Vimianzo, nesta gran xornada de Radio Fundimedio en directo organizada pola plataforma Ponte nas Ondas. Eu son Sofía do CPI Revoltas de Cabana de Bergantiños e teño a sorte de estar aquí hoxe disfrutando desta experiencia radiofónica e de realizar unha breve entrevista ao músico, director de corais e exdirector de orquestra Jesús Couto de Ponteceso, que ademais é o meu avó. El comezou moi novo no mundo da música, ao que se dedicou profesionalmente como acordeonista, teclista e compositor durante boa parte da súa vida, sendo hoxe un referente na cantoria. Hola, avó, córtame, como comezaste no mundo da música? Bo día, síntome moi contento de compartir estes simples con vosotros. Ademais, entrevistado pola miña querida neta Sofía. Espero que non sea moi dura e que non me faga preguntas moi difíciles. Respondendo á pregunta de Sofía, comecei no mundo da música sendo moi neno. Primeiro, porque a levaba moi dentro, e despois porque na casa onde nací existía un salón de baile que se chamaba Flor de Mayo, donde se xuntaba a xuventude de toda a contorna todos os domingos e festividades, abarrotando o hogar. A mí preocupábame ver os meus pais moitas veces en apuros, por non atopar músicos para actuar, posto que o público exixía que a música fose en directo e non grabada. E como naceu a orquestra Os Bardos, da que ainda tanta xente se lembra? Os Bardos naceron no ano 1967, a raíz do meu regreso da cidade vasca de San Sebastián, donde estudiei música primeiro nunha academia particular e logo no conservatorio desta cidade, dos que gardo moi bo recordo, por certo. Despois de formar parte da formación de formacións que había na comarca e da Coruña, daquela sentía a esperanza e a teima de crear música e cancións con letra no noso idioma en galego. Dicía un dos fiéis seguidores do grupo: os bardos, se non existían, había que inventalos. A verdade é que nos sentíamos moi arrompados en todos os lugares onde actuábamos. Sempre tiveches moi presente a poesía galega do Rexurdimento, concretamente a de Eduardo Pondal, musicando poemas como Ponteceso ou Rosa de Compuesto. Como te decidiches a converter os poemas do Pondal en cancións? As figuras do Rexurdimento, como Rosalía de Castro, Eduardo Pondal, Manuel Curros Enríquez, Valentín Lamas Carvajal, para min merecen o maior respeto e admiración. Eu quixen aportar o meu pequeno gran de area
poñéndolle música a algún dos seus poemas. Por exemplo, Ponteceso, Rosa de Corcovesco, Fala de Garego. Tamén compuxeches cancións que acadaron sona pola contorna alá polos 60 e 70. Vou para Carballo, Terra do Mar, Xolar Virxe do Faro... Gustabanche máis interpretar eses temas ou os que estaban de actualidade naquel momento? Bueno, en realidad a mí a música gustaba en calquer estilo que fora, pero estas cancións compúxenas como agradecemento a un público que tamén nos, tantas veces, nos recibía con cariño, nos acollía moi calorosamente. E o que tanto respeto tiñamos, causaron sentimentos de amor á terra, sobre todo cando atuábamos fora, en distintas cidades de Suiza, por exemplo. Hoxe vivimos o auxe das novas tecnoloxías e da inteligencia artificial aplicadas tamén á música, pero como era antes o traballo de músicos aquelas? O traballo naqueles sitios era duro, todo se facía de xeito artesano, nota a nota, verso a verso, sempre a man, pero, por outro lado, moi gratificante, pola boísima acollida que recibíamos de xente. Ti sigues a escribir as partituras ou non? A man sempre primeiro un borrador, e logo pasado ao ordenador para que o traballo quede máis limpio e máis claro. Xa para finalizar, que consello lle darías aos rapaces e rapazas que se queren dedicar á música? Se lle gusta de verdade a música, animo, adiante, a correra. Pero que se teña en conta que é un oficio moi duro e tense que ter moita vocación e ser moi constantes. Moitas grazas a vos por vir hoxe aquí a compartir as túas experiencias. Sempre un placer escoitarte. Moitas grazas a todos por vosa atención e ata que teñamos outra xuntanza tan bonita como esta, que o pasedes moi ben e que teñades un bo día. Moitas grazas. Foi unha entrevista do CPI Revoltas para a plataforma Ponte nas Ondas no seu 30º aniversario.
Xa iba a decir eu, se non iba a haber un forte aplauso para todos estes artistas que veñen de representar nada máis e nada menos que a música en Cabana, da man da entrevista de Jesús Couto, ex director da orquesta, e co alumnado tocando unhas pezas tradicionais e falando desta música en Cabana de todos estes rapaces que estuveron participando. Ese aplauso forte para todos eles. Rapidamente continuamos xa co Centro Labarta Pose de Ballo. Volvemos en seguidiño e recordámosvos de que estamos facendo o 30 aniversario ni máis ni menos de Ponte nas Ondas. 14 colexios están aquí con este epicentro de Vimianzo na Casa da Cultura participando neste evento e en outros 8 puntos xeográficos de Galicia e de Portugal, 7 en Galicia e 2 en Portugal, tamén están participando ao mesmo tempo. Como seguir todo isto? Pois non é difícil, O único que hai que facer é sintonizar pontenasondas.org ou escolanasondas.com. Agora mesmo é o momento de darlle paso ao seguinte centro. Rapaces, moitas grazas. Temos uns momentiños para ver os vídeos, para escutar, para relaxarnos, mentras a logística nos invita a que os novos rapaces pues vayan ocupando o seu sitio no escenario. Graciñas. Sí, Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche,
mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo.
para disfrutar de este programa histórico de 30 anos aniversario de Ponte nas Ondas. Xa estuveron connosco dun máximo de 14 centros que nos van a acompañar hoxe, xa estuveron connosco Maximino Romero e a Revolta. E ora é o turno de Labarta Pose. Falará do mundo rural e veñen acompañados de Carmen Ribeiro, o do Liño e presidenta da Amigos do Liño de Galicia. E están rodeados do presente e o futuro, da vida, da música e, por que non, ao mellor incluso da radio. Aquí saen protagonistas da radio. Xa sin máis, recibide con un forte aplauso aos vosos compañeiros do Instituto, do Centro Labarta Pose. Adiante. Ola, moi bons días a todos e a todas. Somos os nenos e nenas do CEIP Labarta Pose e estamos aquí para celebrar con todos vós o 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Eu son Sara e os meus compañeiros son Adrián, Mateo, Valeria, Fabio e Julia. Moi bo día, pidovos un forte aplauso para a nosa convidada estrela, Carmen Ribeiro, que está aquí con nós traballando co Liño. E logo, a mí non me presentas? Ti só te presentas só. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen di, un ninguén. E ademais pobre, porque da aldea tamén é Manolito, mas non hai quen lle tusa, a pesares do que lle aconteceu por causa miña. No verán, ando descalzo, o pó, quente dos camiños fai malancar, magoa as areas, e non falta algunha brocha por espetárseme nos pés. Írgome con noite pecha, ás 2 ou 3 da mañá, para ir cogando, restrebar ou xuntar monllos. Cando amañece, xa me doi o lombo e as pernas, pero o día comeza, sol, sede, moxardos. No inverno frío, ganas de estar arreo pé do lume, muiños apeados, faladurías de neves e lobos. Os brazos son como as peteiras de encolgar farrapos, murnas, fridas, dedos intentos. Que saben disto os nenos da vila? Eles ignoran o que penso, mentras boto a boca un gurrucho de caldo con broa. É o que sinto cando estou no monte aterecido, vendo en cada árbore unha fantasma bretemosa. A aldea é unha mestura entre lama e fume, onde os cans ouvean e a xente morre, cando está de Deus, como di a madriña. Os rapaces somos tristes, corremos, enredamos atrás dos foguetes, e ata rimos, pero somos tristes. Temos a pobreza e os trafegos aniñados nos ollos. Eu quixera andar mundo, ir por terras e mares que non coñezo, pero nacín e crieime na aldea, e agora sinto a pequena, como se vivise nun cortizo. Teño pensamentos que non lle podo decir a ninguén. Uns non me entenderían e outros chamaríanme tolo. Por iso escribo. E despois durmo como unha pedra. Quedo desfategado, como se me quitase un bocoide enriba. Cousas miñas, e tamén de Smith, o capitán que cando voltou da guerra púxose a escribir todo o que lle acontecera. Na miña casa non me comprendían, e outro tanto aconteceu no landeiro. Iso é o peor que lle pode pasar a ninguén. Eu non sei se esvarío. Vexo o mundo de arredor de min e adoezo por entendelo. Vexo nubeiros, lume, árbores. Que é todo isto? Ninguén me dixo, poño por caso, para que serven as estrelas, nin onde morren os paxaros. Sei que moitísimos anos antes de que eu nacera xa existía lume e auga que fuxía polo río. E despois de que eu morra, todo seguirá igual. Virá máis xente, máis e máis, esquecéndose adrede dos que xa morreron. Escribir no meu caderno, quen o diría? É como abaldeirar o corazón. Parece un milagre, pero, fin de contas, para min é milagre todo, dende as gotas da choiva ata o canto do grilo.
Aínda que se me ocorrese facer un libro como Smith, de pouco valería. El estivo na guerra, e eu son apenas un neno, como me chaman na casa. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, un ninguén. De xisto, pasamos ao prato forte da nosa sección, a entrevista ca fantástica Carmen Ribeiro. Carmen Ribeiro é unha destacada artesá galega oriunda de Zas, recoñecida pola súa dedicación e recuperación e promoción do liño en Galicia. A súa trayectoria abarca desde o cultivo do liño ata a confección de prendas artesanais, combinando técnicas tradicionais como o tecido en tear de baixo liño e o encase de bolillos. Carmen é titular do taller Liño de Galicia, onde se especializa na elaboración de pezas do liño utilizando técnicas tradicionais. Preside a Asociación de Amigos do Liño. Impulsou a creación do Museo de Liño en Baio. Participa activamente na mostra de artesanía ao vivo do Castelo de Vimianzo. Recibiu o Premio Antonio Fraguas, a Artesanía 2022. Ortogoulle este premio na modalidade tradicional pola súa obra Vestido de noiva en 3 versións. Tamén recibiu o Premio Trayectoria 2022 de Artesanía en Galicia. Este galardón honorífico, proposto pola Asociación Galega de Artesáns, recoñeceu a súa longa dedicación ao traballo e artesanía do coliño. Moi bo día, Carmen. Moitísimas grazas por estar aquí con nós. Moi bo día. Escoítase. Queríamos preguntar de onde che ven este amor polo liño e cando empezou a traballar nel. Bueno, mencionabas que fon a creadora do Museo do Liño en Baio. Decirvos que está inscrito na rede de museos de España. Por motivos X, pois aínda non está ubicado nas Torres do Allo. Así quere a Diputación que este ali o Museo do Liño, porque onde está moi pequeniño non se pode ver. Mencionabas tamén algún premio que levei. Por sorte levei algún máis. Un dos premios que dou luar á recuperación da nosa cultura recibino xa fai moitos anos. O Antonio Fraguas recibino 2 veces. A primeira vez polo noso produto estrela, que son os chales feitos de liño e con encaixe de liño. Decía unha nena da recuperación do encaixe. Eu fixen a recuperación do encaixe con fío de liño. O encaixe en xeral é de algodón. En este caso, o primeiro encaixe que existiu era de fío de liño, non había outro. E aí foi o primeiro premio, no 2006. E logo levei outro este ano. A trayectoria profesional. Todo isto é acadado por moitas
moito traballo e moito esforzo detrás. Como empecé? Isto naceu nun nacemento do neno Xesús, nun pequeno Belén que se fixo na miña parroquia Carreira. E ali necesitaba moitos nenos, uns leñadores, outros lavandeiras, outras... E tamén había as fiadoras. Entón, aí foi onde naceu o traballo do liño, porque, bueno, a todas as persoas, hai moitas persoas que nos gusta a cultura, e gustanos o coñecemento. En este caso, pois a min gustaban, pero non é un traballo que che dé de comer. Cando os nenos son pequenos, temos que criálos de outros traballos, non da artesanía. Hoxe é moi difícil vivir da artesanía. Ahora, se se quere, consíguese. Eu, de feito, levo 33 anos vivindo da artesanía e pagando os meus autónomos. O sea, non dá para moito máis, pero sí se pode vivir da artesanía, con moitísimo esforzo. É verdade que tivemos moitísima sorte de encontrarnos no camiño con xente relevante no mundo da administración, porque a veces non falamos tan ben dos políticos, non? Pero sí son necesarios, porque sin as políticas de educación, de industria, da cultura, sin eso non chegamos a ningún sitio. E xa vos digo, tuve a sorte do presidente da Diputación en aquel momento, do presidente da Xunta en aquel momento, que viaxamos con el concretamente a Tokio, nunha misión comercial e nun intercambio cultural. Eso todo dache motivos para ter que continuar e ter que aprender a facelo mellor. Que os primeiros anos fixémoslo con un grupo de señoras que nos enseñaron o que elas sabían. Logo tes que aprender outras técnicas. E por culpa do liño viaxamos moito para investigar o que había. En España non había nin hai liño ningún. Nós desplazámonos a Francia, a región de Picardía, existe liño, e sobre todo Bélgica. En Bélgica temos a mellor fibra que se pode encontrar. Entonces fomos empezando con un grupo de nenos que viñan dun Belén e un grupo de señoras que nos enseñaban. Enlazamos todo eso, que é, de verdad, super gratificante estar acompañados de toda esta xente. Eso motíveche a seguir. Con vos pódese seguir. Concretamente o Colexio de Ballo, en moitas ocasións, nos viron. Que pasa? Que cando temos as cousas tan preto, non lle damos demasiada importancia, pero todos os nenos de Ballo conocen o liño, porque de feito participaron incluso nas sementeiras do liño, tanto os do Colexio Labarta Pose como os de Maximino Romero de Lema. Sementábamos unha leira en Ballo e asistían. Cando xa eso foi cansando un pouco, pois hai que deixalo e facer outras cousas. Pero o liño sigue vivo. É dicirvos algo moi importante que vamos a desenvolver concretamente o 31 de maio. 31 de maio pola mañá vai haber en Ballo unha xornada moi, volvo a decir, moi interesante para o tema do liño, para o desenrolo de unha nave que se vai a montar en Ballo, tecnolóxica, e empeza o liño como un graíño de area en ese montón que se pretende facer. E contamos co apoio, por suposto, da Universidade de Coruña e Ferrol, Diputación da Coruña, e Xunta de Galicia. Aí temos o Consello da Cultura Gallega, que temos aí ao noso compañeiro, coñecido, Jorge Mira. Aí estaremos e virá xente, eu diríavos que asistiras, solo é pola mañán, pero é moi interesante, concretamente para a Costa da Morte, porque sería o segundo proxecto que se fai en Galicia deste xeito, e é gratuito. Aí hai xente moi interesante que de momento non podemos desvelar, porque algún deles ben encantado, pero un pouco como anónimo, para falar de fibras, do futuro do liño, do que pode ser, ou de outras industrias, do campo, non ten por que ser só liño.
Vale? En quen se inspira cando ten que crear unha peza? A ver, as persoas, eu só, sobre todo pola noite, durmo moi pouco, xa desde pequeniña eu durmo moi pouco, hasta as 2 da mañán, ou así. Entonces, hai moito que facer, se se quere, hai moitísimo que facer. Entonces, cando empezamos co liño, decíamos, teño que facer, liderar este proxecto e facer dado o interés que tuvo, porque o primeiro ano acompañáranos un señor que se chama Gil de Bernabé, que escribiu un libro, Isaac Díaz Pardo, que fixemos uns traballos con él. Entonces, hai que facer algo bonito. Algo bonito, para min, a primeira peza e o noso produto estrela son os chales e bufandas feitas de liño e con fío de liño o encaixe, que foi o primeiro premio que levei. Poucos persoas na Diputación levan 2 premios. Neste caso, tuve unha sorte, porque hai moita xente, de verdad, en Galicia hai moi bons artesáns, e moitos. Que pasa? Que hai que inscribirse en Artesanía de Galicia, hai que reunir unhas condicións e hai que estar, pois, ao día. E a primeira prenda que a mí me gustou é un complemento, como son os chales e bufandas de liño. Siguen sendo o produto estrela. Carmen, temos moita curiosidade por saber se vestiu a algunha modelo ou actriz. Bueno, algunha persoa moi recoñecida. Pois a verdade é que sí. Non sei se alguén dos que están aquí, supoño que Xinda, creo que sí, recorda aquela feira de mostras que había en Ballo. En ese momento douselle pouca importancia, porque a veces parecenos que estamos cheos de todo. Non estamos cheos de nada. Empachamos unha vez de comida, pero do resto non estamos cheos. Visitounos Sofía Mazagatos e ela levou roupa de liño en Baio en ese momento. Bueno, depois moita xente na TVG, moita xente que fixemos ali algún desfile e acompañados concretamente antes por outras chicas que xa son mamás de Roeiro da Cancela de Baio, que logo gravaron con Amancio Prada e elas estuveron en Luar e facendo o programa aquel de Galicia para o mundo, e aí todas as persoas vestían de roupa de liño. De que prenda se sente máis orgullosa? E pola contra, cal lle dá máis quebradeiros de cabeza? Eu estou moi orgullosa de todo o proxecto en xeral de traballar o liño e de recuperalo. A preocupación é continualo, porque, a ver, os mundos cambiaron moito, como ten que ser. En este traballo 7 horas non chegan a nada. E despois, quebraderos de cabeza, danche moito concretamente os políticos. Porque, primeiro dinche, si, isto facémolo, e despois, pois, desaparece un que tiñamos un proxecto moi importante na época do señor Fraga, e xa fóramos ver as máquinas a Francia, e non pudo levarse a cabo porque cambiou o conselleiro de Industria, e iso rompeche a cabeza, non? Xa tes un proxecto, xa tes, ao mellor, unha pequeniña inversión feita, truncaseche, pero, bueno, hai que tropezar, caer, levantarse e volver. Que se sente ter tantos recoñecementos e ser tan valorado na túa propia terra? Que se sinte? Eu sinto-me unha persona normal. Na nosa terra hai moita xente moi válida, en xeral. A veces, cando falamos, pois, con persoas como, vamos a citar Jorge Mira, porque sei que podo falar del, non? Pero hai moitas persoas. Braulio Astrai é unha persoa que, ademais, está por aí, que pasa casi desapercibida, unha persona que está organizando os programas coordina os programas que se fan aquí coa universidade. É moi importante ter a universidade detrás. Se algún ten a ocasión de visitar a Universidade de Ferrol, todo o que ten ali no mundo da moda, de patronaxe,
é en outras cousas tamén, pero neste caso o meu. É impresionante estar na Universidade de Ferrol, a tecnoloxía que eles teñen, e que eles poden facer, e que nos ofrecen. Entón, iso é super gratificante. E eu vexo a Braulio que se sinte normal, eu vexo a Jorge Mira que se sinte normal. Eu, que son moito menos que ele, sinto unha persona normal. Unha persona de carreira, dunha aldeiña pequena, normaliña. Cando pensa na escola, que recordos ten? Cando penso na escola, eu non teño moi bons recordos, teño que dicirvos. Mirade, eu fui á escola, a carreira, hasta os 11 anos. Aos 11 anos, antes, os estudos empezábanse en Santiago facendo ingreso. A min lévanme a Santiago, a unha pensión de carreira, non sabía falar nada, pero nada. Preguntaban, Carmen Ribeiro, a ver, agujero. Eu, calquer cousa menos eso. E pasei non moi mal, porque se rían de min, hasta tal extremo que eu quería como desaparecer, non sabía como. Porque en unha ocasión, mirade que anécdota tan bruta, e digo aos nenos, de verdad, nenos, escoitádeme, que falase ahora moito de bullying. Bullying é triste. O que me pasou a mí. Chego a Santiago e dime unha profesora, Carmen, que é bostezar? Eu na miña casa, cando se me abría a boca, dicían que tiña ou fame ou sono. Pois iso, eu dicía, se lo dijo, profesor, se lo dijo. E dicía, sí. Eu pensaba que era, concretamente, cagar unha vaca, porque a vaca caga bosta. E aquelo valiu para copiar moitas veces, porque che mandaban copiar 100 veces tal cousa, non? A frase, bostezar, bostezar e bostezar, para saber o que é. Descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida.
Continuamos en directo dende Vimianzo, da Casa da Cultura, un epicentro radiofónico no día de hoxe, onde teñen cabida os nenos e nenas de 14 centros da Costa da Morte que veñen a participar neste 30 aniversario de Ponte nas Ondas. A radio ten futuro, a Costa da Morte ten futuro, e a cultura tamén. E iso van a demostrar estas rapazas que van facer entrevista, que van a participar, que van a entrevistar a Concha Blanco, que van a falar sobre a escritura e a lingua galega, e tamén unha actuación artística do alumnado do centro, con música instrumental. Se vos parece, recibimos con un forte aplauso os rapaces e rapazas do CEIP Vila de Cee. Bo día, somos un grupo de 3 mestras e alumnado de quinto de primaria do CEIP Plurilingüe Vila de Cee, situado no Concello de Cee. Vimos con moita ilusión unha experiencia nova. Queremos apoiar coa nosa presencia aquí hoxe o uso da palabra e da radio como recurso educativo. Moitas gracias por convidarnos a compartir con todos vós este 30 aniversario de Ponte nas Ondas. O noso programa está estruturado en 3 seccións e a nosa temática versará sobre a escritura e a lingua galega. Na primeira parte realizaremos un podcast en directo sobre a escritora Concha Blanco. Continuaremos cunha breve actuación musical por parte de 3 alumnas que cantarán unhas coplas e, posteriormente, realizaremos a entrevista a nosa querida convidada, Concha Blanco. E agora xa é o momento de empezar. Benvidos e benvidas ao noso podcast falando de... Somos a aula de quinto A do CEIP Plurilingüe Vila de Cee. En este podcast queremos falar sobre Concha Blanco, unha gran escritora. Faremos unha pequena introducción para coñecer algún dato da súa biografía. Opinaremos sobre algúns dos seus libros e centrarémonos nunha das súas últimas publicacións, o libro Eu tamén fun pequena. Concha Blanco Blanco naceu en Lires, no Concello de Cee. Estudiou na Escola de Lires e aos 10 anos trasladouse a Ferrol, onde cursou o bacharelato. Estudiou magisterio en Santiago de Compostela. Traballou como mestra en Muxía, Ézaro, Dumbría, Brens e Cee. Impartiu clases de lingua galega e literatura no IES Agra de Raíces. Tamén foi corresponsal no xornal La Voz de Galicia. É pedagoga, mestra, agora xa xubilada, e escritora. Ola, Eire, liches algún libro de Concha Blanco? Pois sí, a verdade é que li bastantes. E queres falarnos de algún deles? Gustaría falar dun especial que se titula Tita, e vai sobre unha rapaza que desde que é moi pequechiña vive coa súa avoa, tamén coñecida como a Tita. Cada día unha vai aprendendo da outra, compartindo experiencias, ata que un día o cuarto da Tita aparece o aleiro. E claro, non sabendo que facer, Noa decidir a buscala ela só a rúa. E claro, menos mal que atopan a rapaza e explícanlle que a Tita marchou para unha residencia porque estaba moi maiorciña e non era quen de cuidarse por si mesma. Moitas gracias, Eire, polo teu comentario. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra do Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeiras, é Miguel no Caetano, eu e ela na peneira, tava na peneira, eu tava peneira. O Club de Lectura do noso cole, Navegantes en Mares de Papel, no mes de novembro tivo un encontro con Concha Blanco. Seguramente poden darnos algunha información. Ola Bruno, que nos podes contar sobre este encontro coa escritora? Pois estivo moi interesante. Recordo que Concha Blanco falounos da importancia da lectura para potenciar a imaginación e tamén explicounos como empezou a escribir os seus primeiros libros. E como foi? Contounos que cando traballaba de mestra había poucos libros publicados en lingua galega e ela escribiunos para ser máis axudar os seus alumnos con novos textos. Tamén comentounos que collía inspiración en persoas que ela coñecía. Alguén máis do club quere comentar algo? Eu chamo a Adrián e quería decir que no club de quinto escollimos para ler unha das súas últimas publicacións, o libro Eu tamén fun pequena. E podes contarnos de que vai o libro? O libro trata sobre as lembranzas que Concha conta ás súas netas polas noites. Realmente é un libro sobre como era o pasado na aldea, comparado a como é agora.
E quen pode contarnos algunha curiosidade? A min resultoume curioso cando comenta no libro que o médico que axudou a nacer quería chamarlle Blanca Blanco Blanco. Menos mal que non lle puxeron porque parece un trabalínguas. Tamén chamou a atención que a escola onde estudiou aínda existe, pero agora ten outro uso. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas. Agora imos entrevistar a Antón. El coñece a Concha Blanco e ten moitos libros firmados por esta. Ola, Antón, dende cando e por que coñeces a Concha? Coñezo xa dende que era moi pequechiño. Sempre foi unha persoa moi cercana a nosa familia, moi amable e cariñosa. Porque a miña avó, cando chegou ao colexio Vile de Cee, xa estaba Concha Blanco dando clase, ou como a chama ela, Conchita. Miña avó chegou en setembro do ano 1982. As dúas compartiron moitos anos neste centro, que daquela se chamaba Eugenio López, vivindo experiencias e formando a futuras xeracións. Para a miña avó é unha gran amiga. Neizan e Lucía son axudantes na biblioteca escolar. Seguramente poidan contarnos algún dato interesante. Ola, Neizan, conta a biblioteca escolar con moitos libros de Concha Blanco? A verdade é que sí. Na biblioteca hai moitos libros de Concha. Eu creo que contei ata 30 títulos. E tamén ten publicados libros de poesía, como Poemas para pintar, Macedonia de versos, Oficios e profesións, Poemas son. É unha gran poeta, e que a min encántame as rimas e a poesía. Estaré lendo poesías todo o día. Pois entón, poderíamos rematar o podcast lendo algunha poesía de Concha. Que se anima? Nós mesmos. Bueno, a mazá do libro Macedonia de versos. Polpa carnosa e tona fina, de toda froita é a reina. Mazá ou mazán, mazá reineta, golden, tabardilla, está na cesta da miña cociña. Falamos da froita máis socorrida, foi de sobremesa, tamén de bebida, torta, compota, xarope ou sidra. A mazá está presente na nosa historia, en contos, en lendas, fagamos memoria. Sabes que, Vera? Eu quedei con ganas de ler algún libro de Concha Blanco. Pois a verdade é que eu tamén. Así que, rapazada, non deixedes de visitar a nosa biblioteca e ler algún libro de Concha, que seguro que vos encantarán. E agora, antes de falar con Concha, Aixa Carme María va cantar unha peza que foi recollida pola musicóloga suiza Dorothée Schubert cando visitou Galicia para coñecer a nosa música popular. Esta cantiga foi gravada no ano 1979 na Picota, Mazaricos. Arrabea por la peneira, arrabea por peneira, arrabea por ter amores, arrabea por ter casa, arrabea por ter casa, arrabea por ter casa, arrabea por la peneira, arrabea por peneira. Muñeira, muñeira, muñeira montañesa, daña vida tal muñeira como esa, arrabea por la peneira, arrabea por peneira, arrabea por ter amores, arrabea por ter casa, arrabea por ter casa, arrabea por ter casa, arrabea por la peneira, arrabea por peneira. Comezamos agora coa entrevista a Concha Blanco sobre a escritura e a lingua galega. Dou paso aos meus compañeiros para que lle fagan unhas preguntas. Bos días. Bos días. Bos días, Concha. Moitas grazas por vir. Grazas a vos. Eu son Carlos e teño unha pregunta para ti. Ti cando eras pequena xa querías ser escritora? Moi ben, empezamos, Carlos, logo. Mira, eu nací cando se estreaba a década dos 50
E daquela pensar que podíamos simplemente coñecer a un escritor vivo era moi complicado, vamos, era inviable. Entón, por esa razón, eu non tiña ningún interese en ser escritora. Eu cando estudábamos algunha biografía de algún escritor e todos estaban mortos. Fulanito naceu en tal sitio, tal ano, morreu tal. Entón, todo era así. Eran como persoas que vivían noutra galaxia. E xa non falemos de mulleres. Mulleres escritoras non soábamos daquela Rosalía de Castro e para de contar, porque naquel entón a muller non estaba ben visto que fose un personaxe público, non debería destacar en ningún tipo de arte, nin siquiera nas pintoras. Está se me ocorrendo agora Julia Minguillón e outras máis, que tamén era galega, e non debían de eso. Era o presuízo que había de cara ás mulleres, sabes? Entón non, en ningún momento pensei que eu ia ser escritora. Vos tendes unha vantaxe estupenda, porque fixádevos, convivides con eles de maneira natural, ou vai o autor ou a autora ao vosso colexio a facer unha charla, como foi o meu caso, que xa fun en 2 ocasións, non? Como dixo unha compañeira aí, o ano pasado, no mes de novembro, así, e agora o outro día volvemos a estar xuntos. E iso eu corro colexios de Galicia, pois ao mellor cada curso escolar, ao mellor vou a 15 coles ou así. Agora teño a xenda bastante saturada, porque como vai ser o día do libro e logo as letras galegas, pois andamos así, de parroquia en parroquia. Pero agora sí, agora é moi doado que teñades unha conversa, que estea convosco. Daquela non, polo tanto o meu soño era irrealizable, pero fallou e sí foi realizable. Moitas grazas, Concha. A ti, Carlos. Bos días, Concha. Eu chamome Ana. Con cantos anos empezaches a escribir? Vale, Ana, a ver, eu entendo que me preguntas que anos empecé a escribir literatura, de forma literaria, porque empecé a escribir como todos os nenos e as nenas, 5 ou 6 anos empecé a escribir. Pero de forma, o que vos referides de forma literaria, pois empecé a escribir na adolescencia. A partir dos 13, 14 anos ou así, empecé a facer poesía, pero escribía poesía non para facer un exercicio literario, senón para liberar algún problemiña que tiña, algunha cousa que non quería contar e necesitaba contala. Eu, por exemplo, son moi íntima comigo mesmo e non me gusta contar as miñas cousas que son privadas a calquera persoa. Non. Entón, como solucionaba? Deime conta de que escribindo ou ben un relato ou ben un poema, sobre todo poemas, pois eu soltaba lastre e quedaba moi a gusto. Era unha maneira que era como o papel, cando eu escribía ese poema ou ese relato, era como o meu salvador. Entón eu escribí nesa época por terapia, é dicir, como se un psicólogo me fixese esa receita. Entón empecé así, pero logo xa de forma máis adiante, aos 27 anos ou así, ou máis ou menos, pois escribín, un pouco antes, 24, 23, empecé a escribir para os meus alumnos de Dumbría, porque Dumbría era unha zona rural onde pensaban, os nenos e as nenas pensaban e falaban en galego, todo en galego. Entón, claro, era aquilo de que ao entrar na escola tiñas que falar en castelán, porque era a lingua de cultura, un erro gordísimo, pero daquela pensabas así. Entón, a partir de un detalle que me pasou con un rapaz que veu a súa nai a traer o neno á clase, que non quería vir nunca ao cole, e díxome, mire, que eu quería que o neno polo menos aprendese a falar. Entón eu pensei que tiña un problema de logopedia, que había que tratalo, e dixen, que lle pasa ao neno? Que problema ten? Pensei, pois a mellor tatexaba ou calquera cousa. Entón díxome que non, aprender a falar, que
que non fale como a nós. Entón, falar como a nós era falar en galego. Iso era mal visto. Entón, aí foi onde me puxen as pilas e dixen, bueno, aquí hai que facer algo. Hai que facer algo por isto. E daquela non se impartía a lingua galega no colexio, non estaba ben visto, claro. Entón, eu empecé a facer os relatos onde os nenos e as nenas da miña clase eran nenos galegofalantes e os protagonistas dos meus relatos, co seu propio nome e todo. E ao final de cada relato poñía uns exercicios e 2 días a semana, pola tarde, unha hora ou algo máis, traballábamos con eses exercicios e esas lecturas e os nenos estaban felices e contentos. Entón, o meu compañeiro, que se chamaba Antón, o profe da outra unitaria, enterouse e díxeme, que estás facendo? El tamén era moi galeguista, e ao final tive que ensinarlle as cousas que eu facía, e el foi o que me dou un empurrón e me dixo, contacta con un editorial que eses textos poden servirnos para moitos do profesorado que queremos impartir o galego na escola. E así foi como naceu Cousas para a escola, Cousiñas para a escola e Contos para a escola. Moitas gracias. A ti. Bos días, Concha. Eu chamo-me Joel. A usted quen lle aprendeu a escribir relatos? Hola, Joel. Mira, aprenderme a escribir, eu digo vos que para escribir, máis que sexa alguén, unha persoa física, tens que ser un bo lector. Hai que ser vos lectores e vos lectoras. Entón, que pasa? Que copias desas obras que ti les? Non. Pero estás recollendo cousas de un lado, de outro, un estilo, outro estilo, e ti, eso é como son as distintas lecturas de outros autores, son como ingredientes para facer algo. Pois imagínate que vas facer un pastel, unha torta, un doce. Pois eses ingredientes son as lecturas que recibes. Vale, as lecturas que recibes son o resultado, vale? Moitas grazas. De nada. Bos días, eu son Nayara e gustaríame saber de onde obtes as ideas para as túas historias. As ideas para as historias ás veces xorden espontaneamente e outras veces tes que ir a por elas. Ás veces hai algo que te ocorre e dis, mira, daqui podo facer algo, pero outras veces pois non é iso, tes que ir ti a buscar a historia. Eu vou vos contar un detalle. Resulta que nunha ocasión recibí unha chamada telefónica do Hospital de Santiago. Dicíame, mira, presentáronse, temos un proxecto que é facer un libro para os nenos que temos ingresados de longa temporada, de longa estancia. Entón queremos facer un libro de con varios escritores galegos, con contos e iso. Queres participar? Dixo, sí, claro, pero eso era un xoves. Dixenlle, que prazo hai? Dime, o luns. Eu ademais estaba en época de corrección de exames, e bueno, pero vou-me a poñer. É que, entón comenteño as rapazas, as miñas fillas, e dice, mamá, de que vas a escribir? Sin nin idea. E como vas facer? Pois buscar un recurso. Entón o que fixen foi buscar unhas ilustracións, pasei unhas follas de un libro, onde me dicían nada, outras máis, e nunhas pareime, porque vin que había 2 adolescentes, un nenos e unha nena, que ían coas mochilas ao lombo, subían cara a un faro. Entón aí empecé a montar a miña historia. E bueno, empecé a facer preguntas. Como se chaman os nenos? Empecé eu a poñer nomes. A onde van? Pois van a Belomar. E que poden ver ao chegar ali arriba? Pois poden ver, que ían ver un extraterrestre, unha nave espacial que estaba ali. E dentro había un neno un pouco especial que tiña tatuado unha figura e el chamábase Sam, S-A-M. E aí naceu a historia. E saiu unha historia de 12 folios moi bonita, que está publicada nese libro. Moitísimas grazas. De nada. Hola, eu sou Carmen e gustaríame preguntarche cal foi o libro que máis te gustou escribir e o que máis te custou. O que máis me gustou, nun principio foi, durante moito tempo, A min que me importa.
porque era unha nena, a protagonista Mariquiña, que era moi simpática, moi graciosa. Entón, eu escribía un capítulo, e cando chegaban a casa as rapazas do cole, as fillas dicíanme: mamá, escribiches outro capítulo máis? Entón, a elas tamén lles gustaba, entón iso motivábame para seguir escribindo. E quedou moi bonito. De feito, foi o libro que quedou finalista do UACS Lazarillo. E o que máis te gustou? O que máis me custou escribir foi Berta, non soubo voar, porque estaba eu para adultos estaba eu con os libros de texto, e ao mesmo tempo había que parar, volver a empezar, porque os libros de texto dan moita guerra, éramos un equipo, entón tiña que facer paradas cando eu non tiña interese en parar. Pues grazas. A vosotros, a vos. Moitas grazas. Grazas a vos. Invierno. Y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo.
Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el mar. Continuamos con este maratón radiofónico de Radio Escolar, 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Multitude de rapaces, dá gusto ver isto apeigado de xente, tanto aquí como nos aledaños, todos os centros entrando e saindo. Isto é vida, isto é cultura, isto é futuro. Música, rapaces, rapazas, radio, todo isto podedes seguilo dende dúas páxinas web. pontenasondas.org e escolanasondas.com. Aquí hoxe 14 centros da Bisbarra, ao mesmo tempo un epicentro único, 9 epicentros, 7 en Galicia, 2 en Portugal, que están facendo este programa en directo ao mesmo tempo que nos. Por certo, neste evento da Costa da Morte é onde máis colexios están participando. Eu creo que eso xa merece un forte aplauso. Que vos parece? Para Feliz Villadoiro, de Malpica. A temática, cantada, pandeiteiras de Malpica. Desto deberedes saber algo. E ver que hai futuro é maravilloso. Por outra banda, a entrevista será a Raigañas, Carcasía e Malante, 3 asociacións. E tamén a actuación artística virá a man das pandeiteiras do tecido asociativo local. Rapaces, rapazas, pasade o ben, sobre todo, disfrutade moito. É o vosso momento. Bos días a todos e todas. Somos alumnado de quinto de Educación Primaria do CEU Villadoiro de Malpica de Berganza. En primeiro lugar, queremos dar os parabéns e as grazas a Ponte nas Ondas polo convite para participar neste evento radiofónico e unirnos ao festejo do seu 30º aniversario. Tamén queremos agradecer de maneira especial a representantes das 3 asociacións culturais do
escolar do noso centro educativo, respondendo con todo detalle ás nosas preguntas. A primeira visita que tivemos foi a de Tania Doldán, co que puidemos descubrir que os seus inicios e influenzas coa pandeireta foi por lazos familiares. Concretamente, explicounos como os seus primeiros recordos veñen dunha recollida feita a súa avoa Martina de Galicia. Que xuntou a cantareiras e pandereteiras que despertou nela a curiosidade e fascinación sobre este mundo. É un claro exemplo de que a transmisión deste legado cultural foi en gran parte levada a cabo de xeración en xeración por mulleres anónimas, auténticas responsables da pervivencia deste arte. Con Lupe descubrimos tamén un paso de resistencia ao apoderamento nunha época difícil para ser muller, xa que antigamente non estaba ben visto que as mulleres regueifaran en público. Facíano nas súas casas ou, como dixo Lupe, de portas. A muller abandeirada na defensa da igualdade chamábase Leonarda de Tallo, da parroquia de Tallo, en Ponteceso. Contounos que Leonarda foi a primeira muller regueifeira que se coñece. A pesar de que as mulleres non regueifaban en público, Leonarda, que era taberneira, facía na súa taberna, pero posteriormente fixo tamén subíndose aos palcos das festas. Facía o que lle daba gana, xa que non lle importaba o que dixeran ou pensaran dela. O caso de Leonarda é un exemplo de muller que abreu camiño para que as cousas fosen mudando nun mundo dominado por homes. A terceira visita que tivemos foi a de Icía Varela, como representante da Asociación Raigañas. Icía, ademais, é coautora, xunto co seu pai, Xosé Manuel Varela, do libro Cantareiras, da editorial Xerais. Acercouse ata a nosa biblioteca a presentar e asinar o seu libro, despois de pasar polos micrófonos de Radio Balea. Contounos como foi o proceso de investigación e pescuda da vida e traxectoria das mulleres homenaxeadas polo Día das Letras Galegas. Ademais, compartiu con nós as súas experiencias como pandereteira en certames internacionais como o Lorient de Francia ou o Celtic Connection de Glasgow, en Escocia. Despois animouse a cantar coplas con varios de nós. Foi unha visita moi completa e interesante. A nosa cuarta visita veu da man da Asociación Cultural e Deportiva Carcaxía. Carcaxía enviou a 3 representantes, Xacobe, María e Silvia. Con Silvia e María descubrimos que prácticamente todas as parroquias de Malpica tiñan pandereteiras e que foi isto o que axudou a poñer a semente do xermolo das asociacións. Tamén preguntamos sobre o futuro deste legado e Silvia contestounos que o futuro está nas nosas mans, que elas o están mantendo e que deben ser as novas xeracións as que continúen con esta cadea humana de transmisión oral. A última convidada foi Teresa dos Cucos, cantareira informante e colaboradora de recoñecidas artistas galegas como Sés, Mercedes Peón ou Xavier Díaz. No 2021 foi galardoada como a mestra da memoria poñendo en valor a súa influencia como na preservación deste patrimonio cultural inmaterial. Coas súas palabras puidamos trasladalas aos tempos das fiadas, rogadas e foliadas, onde ela medrou e se empapou de todo este coñecemento que comparte de forma cercana e familiar cantando as súas coplas que garda almacenada na súa prodixiosa memoria. Todo este percorrido, cheo de sabiduría, galeguidade e cultura, foi gravado e compartido no noso blog e quedará no repostorio do noso centro para que os nenos e nenas que veñan detrás poidan gozalo como nos o fixemos. É fundamental que toda esta herdanza se valore axeitadamente e que perdure, xa que é un dos tesouros máis preciados que temos.
Por isto, queremos facer a nosa particular homenaxe ao traballo que están a desenvolver as asociacións culturais auténticas responsables de fundamentar e coidar todo este legado. Dende aquí, os nosos parabéns e grazas polo traballo que estades a realizar. Moitas grazas. Que haxa unha canteira boa ali, é que non, bueno, moitos, claro, cando chega algunha hora, deixan, non? Porque non poden, polo que sea, pero, vamos, nós intentamos que sigan sempre ali, e que teñamos sempre reposto. Como vedes dende a asociación o futuro das cantereiras e pandereteiras? Ali, na nosa asociación, vémoslo ben, porque hai moito onde traballar, vamos. Hai moito traballo, há máis moito can traballe, há máis moitos alumnos, moitos. Desde pequeniños, xa che dixen, hasta, bueno, hasta que queiran, claro, hasta onde quere a necesario. Pero, vamos, moito traballo, eu vexo o futuro, vexo ben porque vexo moita crianza, como digo os portugueses. Así que, de momento, vai ben. Ola, María. Na entrevista que fixamos no centro, descubrimos a través de Carcaxía que houve moitas pandereteiras espalladas por todo Malpica e a súa contorna. Podría falar un pouco sobre iso e cales foron as que máis vos influíron? Bueno, como dixen aquel día, en prácticamente todas as parroquias, por non decir en todas as parroquias do Concello, contamos con pandereteiras. Particularmente, a nosa asociación bebe de pandereteiras de norte a sur de Galicia e incluso zonas limítrofes, non? Sería complicado detallar unha sola, pero nós que facemos a nosa actividade en Seaia, pois temos pandereteiras como María de Mariano, como Genara, non? E outras como pode ser Basilisa ou Teresa dos Cucos, que xa sabedes, xa contáchedes con ela, que hoxe en día aínda podemos gozar delas e transmítennos todo o seu saber e están vinculadas á nosa asociación. Tania Doldán, da Asociación Malante, contounos os seus inicios e influencias no mundo da pandeireta. Como crees que influíron as familias na preservación da poesía popular oral entre xeneracións? Pois eu creo que a familia, e por familia voume referir á tribo, porque creo que non só é o lazo consanguíneo que nos une, nos criámonos en tribo. Eu creo que a familia é a base fundamental da tradición oral. Si que é certo que nos últimos anos añadiuse a figura do monitor de baile, do monitor de pandeireta, do monitor de gaita, que axuda moito, por suposto, pero creo que a base fundamental é a familia. Seguro que todos aquí temos un avó que nos contou unha lenda, unha mamá que nos canta un canto de berce para dormirnos, un veciño que nos marmura de outro e de aí podemos sacar unha rejeifa. Eu creo que isto hai en todas as partes e que de aí é onde den a tradición oral. Está claro que é a base fundamental, a familia. E agora, Tania Doldán, María Az, Silvia, Belén, Marco García e Candela Lema farán unha actuación en conxunto. O nome da peza é Muiñeira de Limiñoa.
con estas fermosas actuacións rematamos a nosa intervención de Nocei Milladoiro. Moitas grazas pola colaboración e parabéns á Ponte das Ondas polo seu aniversario. Ata a próxima. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje.
De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas.
Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, Galicia, acompañados, que de justo dá ver un escenario cheo de artesán, sabendo que isto sigue vivo, non?
fai un momentiño é que, bueno, podese considerar un mal falado. Por certo, artesanía que eu tamén luzo, non son modelo, pero eu tamén aporto o meu granciño de area con este micrófono, estes cascos que levo aquí, que está feito con encaixe de camariñas. Mozos, empezad a vestir encaixe de camariñas tamén, que non é só cousa de mozas e de mulleres. Temos artesanía aquí hoxe. Non sei se comeza... Bueno, é unha palabra mal falada, pero forma parte da nosa cultura popular, do noso arraigo, do noso acervo. Que che den por onde se empezan os cestos. Escuitaches eso algunha vez? Bueno, ao mellor sodes moi novos, eu non quero tampouco promocionar o de ser mal falado. Ou por onde se fían as agullas. Tamén, non? Creo que tamén se dicía. Hoxe estamos rodeados. Agora mesmo vamos a dar paso ao IES Eduardo Pondal, que vai falar da máquina do tempo, dos oficios tradicionais, e para facer todo isto tamén hai unha actuación artística do alumnado do centro. Rapaces, divertídevos, facédenos divertir e contádenos toda esta maravilla. Adiante. Un forte aplauso. Bos días a todos e a todas. Somos Ponte na Onda Radio, do Instituto IES Eduardo de Ponteceso. E hoxe, para esta maratón de Ponte nas Ondas, traemosvos unha gran exclusiva. Exacto, Xoel. Hoxe temos con nós a Jairo Álvarez, o científico inventor da máquina do tempo. E as nosas reporteiras e reporteiros van a probar en directo. Sí, imos probar esta máquina en directo? Claro, Xoel. Intentaremos trasladarnos ao ano 1970 para coñecer a Feira de Anllóns, un evento singular e multitudinario naquela época, propio do noso concello. Ben, pero como pode acontecer iso? Pois para comprender este descubrimento que cambiará a humanidade, imos coñecer ao científico responsable deste invento, Jairo Álvarez, que nos vai ensinar como funciona esta impresionante máquina do tempo. Bos días, Jairo. Antes de empezar coas preguntas, queremos agradecerche que veñas aquí a presentar esta máquina neste 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Este invento ten unha forma moi familiar, non si? Bos días. Grazas a vos por querer probar este invento. Esta máquina do tempo, con forma de sombreiro, creína a partir dunha fusión de 2 kg de wolframio que ao aplicarlles unha enerxía de 10 billóns de xulios provocou unha ruptura no espazo-tempo que, se os meus cálculos son correctos, ao poñernos estes sombreiros de níquel, converterános nas primeiras persoas na historia da humanidade en viaxar ao pasado. Impresionante. Canto tempo che levou elaborar esta máquina? Esta máquina tuvo-me ocupado os últimos 15 meses da miña vida. Ben, por que razón decidiches crear este invento? Por un interese particular en algo do pasado ou por outra razón? Principalmente foi porque estaba aburrido, pero tamén porque quería facer un invento para ser recordado na historia. Como conseguiches a tecnoloxía para elaborar esta máquina? Todos os materiais necesarios conseguimos de formas moi distintas. Algúnas non se poden revelar neste programa. Que rigos para a saúde pode ter viaxar ao pasado? Viaxar ao pasado pode ter efectos moi graves, pero se tes confianza non che debería pasar nada. Xa se probou esta máquina con éxito? Cales foron os resultados? Ata agora só probei a máquina con monos, pero solamente poden transportalos ao pasado, porque ao non poder comunicarme con eles, non os poden traer de volta ao presente. Interesante. Entón, hoxe imos comprobar como as persoas viaxan ao pasado e poden comunicarse con nós. Moitas grazas, Jairo, por toda esta explicación. Non sei vos, pero eu estou moi emocionado e nervioso por ver como funciona a máquina. Así que, co voso permiso, imos dar paso ás nosas reporteiras que se ofreceron a probala e viaxar no tempo ata 1970. Neste momento están a poñer os sombreiros e veremos que acontece. Imos iniciar unha conta atrás. 3, 2... 3, 2, 1, xa! Menuda viaxe acabamos de facer! Eu estou un pouco mareada, mas xa chegamos que é o importante. Aquí estamos, compañeros do futuro. Pero, donde nos atopamos? Imos de preguntar a esta xente. Hola! Hola. Bos días, quen sodes? Hola, somos os cesteiros do Couto. Somos viaxeiros do tempo. Estamos a investigar sobre os oficios tradicionais. Onde nos atopamos?
Pois atopámonos na feira de Anllóns. Ah, vos sodes cesteiros. Ese é un oficio ben antigo, non si? Moi antigo, sí. Que tipo de cesta facedes? Pois mira, estamos facendo ali José, que está traballando con Bimbio, que está facendo un cestiño para jardar os ovos. Depois temos a Manolo, que está facendo un cesto para ir á Ribeira, porque xa venche o tempo de ir ás Barbadas e aos ourizos. Entonces, depois temos aquí a Alfonso, que está facendo un cesto de colmo, que é a cestería máis antiga. Como distribuídes as festas? Ides a máis feiras ou... Claro, hoxe viñamos aquí porque lle tocou a feira de Anllóns, que é cada 15 días. E tamén chimos a de Carballo, tamén che vimos a de Baio. Hai che que ir onde se pode facer un pisiño. Que tipo... No, pero... Que material utilizades para facer as cestas e canto tardas en ter unha? Pois mira, utilizamos o bimbio, a palla de centeo, é o que máis utilizamos, eses dous. E depois tempiño depende do cesto que queiramos facer. Hai que no día facemos un pexiño para pelar as patacas ou para ir ao millo, pero depois outras pezas ainda che nos levan, niniña. As cestas están moi ben, pero podedes facer algo que non sean cestas? Sí, muller. Facemos sombreiros, nos fai falta. Que é o máis difícil de facer as cestas? O máis difícil é ter paciencia. É o único, gana de traballar. Moi ben, aprendemos moito sobre este oficio. Voltamos a conexión ao plató para ver que consiguen as nosas compañeiras. Moitas grazas, Eva. Xa ven que esta máquina está a ser todo un éxito. Agora imos intentar conectar con María e Luana. Hola María, hola Luana, escoitades? Sí, aquí estamos tamén. Que viagem tan emocionante. Eu estou un pouquinho mareada. Por aí vem unha familia. Imos perguntarlles. Bo día, señor. Vexo que ven moi ben acompañado. Como se chama vostede? Son Luis Giadás, estes son meus filliños da Alma, e Ángel e José, e, bueno, vimos aquí a feira para que aprendan un pouco como son os tratos da feira e espabiliden un pouco a troita, porque, a verdade, son moi ingenuos e podenlle aí timar os feirantes e logo venlle a vista como a Santa Lucía. Ben, ai, neniñas, onde sodes vos? Nós somos viaxeiras no tempo. Tache boa navalla. Viaxeiros somos nós que vimos de lonxe para ver esta feira. Que tan famosa. Meu pai vai comprarme unha besta ben grande. Ou un par de galiñas. Pois, bueno, xa chegamos a Anllóns e que venden estas feiras? Ai, pois é de todo, filliña. Aquí o que hai cuchos, hai bestas, hai porcos, ovos, cestos, millo e, sobre todo, o que é moi saberento, as favas da ponte e as angulas de Anllóns. E por que estão a vender também teas? Não tem um centro comercial cerquinho? Que conta ese de centro comercial? Eso non ten xeito. Aquí o que hai son pendellos, son casetas onde se venden as teas. Non existe nada de ni rabo de gaita de centro comercial. Pero non sería máis sinxelo comprar as prendas feitas? No, a xente non ten cuscús e todo o mundo máis ou menos ten a máquina de coser na casa, que para eso os homes van a facer o servicio pola patria na mili e as mulleres van ao servicio social a aprender a coser a bordar e todo o mundo sabe retrincar e facer unhos amaños na roupa ou reinventar os calcetís e as medias. Agora podemos contar como fazemos para obter um bom preço nos produtos? Bueno, pois o que lle dicía aos meus fillos, hai que procurar que non te timen. Por exemplo, no peixe non hai que mirarlle as branquias, que pode estar pintadas para que parezcan frescos. Hai que mirarlle os ollos, se están claros, se non están turbios, a carne, que non este branda, despois as galiñas, e miralles a crista, que non este caída, as plumas, que teñan as plumas, e sobre todo miralle as patas, que non teñan costras, porque eso quere dicir que son vellas de 3 anos, entón xa non chocan os ovos. Despois, o que son vacas e bestas, hai que mirar os dentes, se os ten fortes, o color da pel, os cascos, que non estean abertos, e o fociño, que este húmedo, pois ten seco, ten febre,
as vacas, tocalle os teitos a ver se son firmes e húmidos, que sea boa leitadora de cuchos, e o que respeta aos porcos, eso sí que non lle aconsello meter a man, que queda a man dentro. Os porcos trábanche, non, a recha tallada e non che soltan. Entón, o que hai que mirarlle, bueno, que sea o corpo longo, cintura fina, tal, o pelo brillante, e sobre todo, detrás da orella a clave. Detrás da orella, se ten moita gordura, é malo porque pode haber un infarto, ten moita grasa. E se o ten moi morado, un derrame cerebral. Entón, o ideal é que o porco teña ben cavado a parte de tal, é boa carne, sí. Que interesante. Bueno, pois imos acompañarvos a dar unha volta por esta beira e devolvemos conexión. Moitas grazas, Luana. Penso que xa temos que ir rematando o programa, mais imos facer unha derradeira conexión. Temos aquí preparados a Mario e a Roy, que tampouco queren perderse esta feira de Oñóns. 3, 2, 1, xa! Que sensación tan extraña, non crees? Sí, a verdade é que me sinto raro, pero non me doe nada. Parece que se escoita algo, alguén ven por ali. Bos días, amigos. Quen sodes? Boas, quen a pregunta? Non vos vi nunca por aquí, ides vestidos dun xeito ben raro. Vimos de moi lonxe, dun tempo distinto. Queremos saber como é a vida no voso tempo. Ai, amigo, isto é ir de feira en feira, tocando pra quen pague e botando a vida como se pode. Hoxe toca a festa, mañán sabe Dios. E sen música non hai festa, non si? Ai, claro. A música é o que move as tabernas e fai bailar a xente. Sen ela todo sería ben triste. Pois no meu tempo a gaita segue a soar, pero tamén hai aparellos pequenos onde podes guardar a música e escoitala cando queiras. Vaya contos me traedes. Música sin gaiteiro. E quen toca? Eso non pode ser o mismo. É diferente, sí, pero a música galega segue viva e a gaita aínda é un símbolo da terra. Pois se iso é así, alégrame sabelo. Agora imos vos tocar unha muiñeira para que vexades como se baila de verdad. A ver se no voso tempo se moven así. Viva a feira de Oñóns!
A máquina do tempo foi todo un éxito. A verdade é que non pensei que sairía todo tan ben. O mesmo opino, Brais. Tiña medo que todo se descontrolase e quedásemos sen reporteiros. Pois xa non nos queda máis que celebrar este fito e agradecerlle ao noso científico Jairo ter creado esta maravillosa máquina do tempo que quedará registrada como un dos mellores inventos da humanidade neste aniversario da Ponte nas Ondas. Grazas a vos por querer ser os meus suxeitos de proba. E grazas a Ponte nas Ondas por ofrecernos a oportunidade de formar parte desta homenaxe histórica. Ahora tienes que salir por aquí. Esperades aí ao final da rampa, vale? Sí. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos.
Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único,
origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Continuamos con esta maravillosa programación, este maratón radiofónico Ponte nas Ondas, que se pode seguir, xa sabedes, por pontenasondas.org ou por escolanasondas.com. Eso é para seguir nas redes. A día de hoxe xa sabedes que se non hai redes, pois non hai peixe. Por lo menos tampouco se escuta estes programas maravillosos. Que decirvos, agora toca o turno ao CEI Praia de Quenxe, o sabor da aldea, coa Asociación de Veciños de San Pedro de Redonda e, obviamente, co alumnado do centro. E tamén, a ver, deixame ver por onde vamos, alumnado do centro da vila, Maneo de Limiñoa. Supoño que será a canción que ides interpretar. Por tanto, a partir deste momento, é o voso tempo para disfrutar da radio, disfrutar de Ponte nas Ondas. Adiante. Ola a todas e todos, somos o alumnado do Colexio Praia de Quenxe de Corcubión. Atopámonos hoxe aquí retransmitindo este programa de radio co gallo da conmemoración do 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Sabedes onde está Corcubión? Pois imos contarvos un pouco do noso concello.
Corcubión está na máis alta das Rías Baixas, nunha pequena península rodeada polo Océano Atlántico e no medio da Costa da Morte. Somos dun concello pequeno en tamaño, pero moi grande en historia e nas súas xentes. No lugar de Quenxe, o que dá nome ao noso colexio, temos un castro, así que a nosa vila leva xa máis de 2000 anos poboada. Como boa vila costeira, o mar ten un papel fundamental para nós, pero non podemos esquecer o noso rural. Corcubión está formado únicamente por dúas parroquias, a de San Marcos, que representa a parte máis urbana, e a de Redonda, a máis rural. Hoxe en día, esta parte da nosa vila foi perdendo poboación, especialmente dos máis pequenos, e como xeito de achegar o saber e a cultura do rural, as novas xeracións, as asociacións de veciños de San Pedro de Redonda, de Quexe e de San Roque decidiron aunar forzas e crearon o saber sabor da aldea. Na que co apoio e colaboración de toda a veciñanza xuntaron todo tipo de ferramenta e maquinaria, así como saberes que forman parte imprescindível do noso patrimonio cultural. Conseguiren deste xeito crear unha actividade cultural interxeracional que conecta o pasado tan olvidado co presente, ao tempo que se lle volva a dar vida e a revalorizar as tradicións ancestrais que corren un alto risco de esquecemento. Con este proxecto conseguiuse a conexión entre persoas de tan diferente rango de idade, onde as crianzas e non tan crianzas adquiren a sabiduría dos nosos maiores que tanto lles queda por transmitir. E a mellor forma de compartir e aprender foi xuntándonos todos nunha feira, na que, por suposto, non faltan produtos típicos para degustar feitos de maneira artesán, tradicional, coa receita de toda a vida sen conservantes. Estes veciños iniciaron a súa feira no verán, pero decidiron traela á nosa escola. Hoxe, parte desa veciñanza está aquí con nós, acompañándonos e respondendo ás nosas preguntas, coas que trataremos de achegarvos o seu saber. Ola a todas e todos. Como ben dixeron os nosos compañeiros e compañeiras, estamos aquí con algúns dos creadores da feira, o saber sabor da aldea. En concreto con Manolito, Sí. Fina, Manolo e Marinieves. Querían vir máis, pero por problemas técnicos non puido ser. O primeiro que queremos facer é agradecervos non só de que estedes aquí hoxe, senón tamén polo ben que o pasamos e o moito que aprendemos cando viñechedes ao noso cole. Tamén queremos facer especial mención a Luís, que foi o que deu o gran paso. Noraboa a todos polo gran traballo feito. Para comezar, podedes fallarnos un pouco desta zona de Corcubión, quizás menos coñecida, pero os que só pasan polo centro da vila. Que foi tan especial? Corcubión ten 5 aldeas, que son Amarela, O Vilar, Quenxe, Redonda e Oliveira. Estas aldeas foron e serán parte moi na agricultura, parte moi activa da comarca. Os produtos que nelas se cultivaban se vendían na vila. En resumen, foron parte e son parte da vida da vila. Que para vos o mellor de vivir allí? Vivir na aldea é un sitio que nadie sabe o que é. É un paraíso. Eso ten calidade de vida para todos, para maiores, para nenos. É un sitio que non se pode dicir con palabras, porque é tranquilo. Hoxe por día ven todo, non temos falta de nada, porque todo lo traen a casa. E é un paraíso. Quedades invitados todos. Como xurdiu a idea de facer a feira? Sentíades un afastamento da sociedade da cultura rural e tradicional? As asociacións nos reuníamos nun local e un día xurgiu a idea de por que non expoñemos a ferramenta e os áperos de labranza. Entonces, así xurdiu o tema da feira. E, en relación á segunda pregunta, pois sí que sentíamos que a xuventude que non sabía e coñecían este tipo de ferramentas. De feito, hai netos e fillos tamén que non saben o nombre destas ferramentas. Como vos organizáchedes? Foi difícil atopar apoios entre a veciñanza?
Pois non, non fui, non. Houve suficiente xente e voluntad para xuntarnos e facer todo eso, sí. Agora, falando de cousas máis concretas, podedes falarnos, por exemplo, do proceso de traballo do millo e de todas as ferramentas que se empregan? Pois mira, o millo se fai así. Se pon esterco na leira, despois se labra, se lle pasa a escarbadora, se labra, se grada, se sementa o millo, que se pon sobre o mes de abril, e despois se sacha, porque o millo ten moita erva, se pasa a sachadora, despois no mes de outubro se recolle o millo, se fan os pallotes, se desfolla, se leva para a eira, para que seque, e despois se leva para a cabeceira. E despois se leva a moer os muños, onde se fai a fariña, e aí se fan, comen a fariña para os animales, e máis para a xente, porque se pode facer broa, se facía follados de pote, se facía follados de broa, e se facía todo eso. E iso era o proceso do millo. Seguen en uso algunha destas ferramentas? Pois non, agora esas ferramentas xa non se usan, porque agora xa hai maquinaria máis moderna. Esas ferramentas están en desuso. É unha pena, pero é así. Que pensades que coñecer estas tradicións pode aportar aos rapaces como a nós? Coñecer estas ferramentas cos que tanto traballaron os nosos antepasados e os nosos avós, eso era un traballo que non tiña nin valor, non tiña nada, porque non conocían outra cousa, era o que había. E loitaron moito por chegar a quitar as súas familias adiante con todo eso que tiñan, que non era moito. Estes días andamos a escoitar dunha posible segunda fase da feira na escola. Podedes contarnos un pouco en que vai a consistir? Non vos quepa dúda de que é verdade que vai haber unha segunda fase da feira na escola. Consistirá en ir a unha aldea, concretamente a de Quenxe, a ver como se muxe unha vaca. A continuación se desplazará a unha finca do mismo propietario, ali vamos a ver as vacas en libertad. Preciso ver cal é o texto que lle despoñero de Monocle, porque así co vídeo solo eu creo que non se ve a dimensión que ten a publicación nesta revista, solo sabendo o que sale. E máis ver as ovellas, entre outras cousas. Por último, vai ter continuidade a feira? Será algo que poidamos ver máis veces? Pois, sí, se vai ver máis veces, cada vez mellor, a ilusión de facelo ben, xa digo, cada vez mellor. Eu xa teño unha edad, pero agora a xente que continue, todo cada vez habrá cousas máis interesantes, máis cousas que se fan. Ahora ven a pregunta máis importante de toda a entrevista. Vos queredes que haxa unha segunda festa ou unha segunda feira no cole? Sí. Pois vaen a haber. Moitísimas grazas pola vosa paciencia e o voso tempo. E para poñer punto e final, queremos compartir con vos un pouco de música interpretada polo alumnado de quinto e sexto, acompañados da mestra Andrea e Emma, veciña da vila e cantareira tamén. Imos interpretar un canto de traballo chamado Maneo de Limiñoa. Este cantar venden de Limiñoa, no concello de Ponteceso, moi preto de aquí. Agardamos que o pasesedes ben. Para nós foi un placer estar aquí. Moitas grazas.
Mira, perdóname, pero faltounos unha pregunta moi importante, que é como vos organizáchedes e como chegáchedes a facer a feira. É algo que eles queren explicar ben. Con este. Bueno, pois, a ver, vou explicar máis ou menos como se fixo. Somos 5 aldeas do pueblo de Corcubión, entonces nos reunimos, temos unha asociación de veciños, nos reunimos moitas veces para facer algunhas cousas cada pueblo, cada aldea, digo, ou cada lugar. Entonces, nesas reunións, un día acordamos de, oye, por que non facemos algo para que surja unha cousa bonita aquí neste campo que temos de Redonda, de San Roque? Entonces, por que non reunimos todas as ferramentas e utensilios que temos de labranza, que temos nas nosas casas, en nos nosos cabaneles, os traemos para aquí e facemos unha feira. E esa feira pode servirlle para a xuventú, para que sepa como se traballaba naqueles tempos, a xuventú, a máis xente do pueblo, xente da ciudad que nos virá a ver, entonces para que vexan como se traballaba no campo, no campo e nos montes que pertenecen entonces bueno, naqueles tempos que eran de nosos pais, de nosos abuelos, que así desa forma tendremos o que é o saber vivir da aldea, non? Que perdure e que nos leva tal. Bueno, con isto empezamos a traballar todos moi harmoniosamente, mulleres e homes e incluso rapaces, hasta que chegamos a facer o que fixemos unha feira que nunca pensamos que chegara a ter a importancia que tuvo, non? De todo isto, quero tamén nombrar a Luís, especialmente a Luís, porque foi o que nos xuntou, foi o que traballou máis que ningún, foi o que organizou. Entonces, para Luís, eu, se cabe, pido un aplauso. E para nós os subalternos, tamén pido outro. E agora vai a tocar esa magnífica rapaces que o fan tan ben e que van a mostrar aquí o que le saben.
Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos.
favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo.
ensaio. Unha vez dixen que... Continuamos logo deses coitos interruptus e vamos a continuar facendo radio en directo, un maratón radiofónico participando nin máis nin menos que no 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Este espectáculo que permite que os rapaces máis novos participen no mundo da radio e que, ao mesmo tempo, nós podamos disfrutar e coñecer cales son as súas inquedanzas e a súa relación coa cultura, co cole, cos amigos e coa Costa da Morte. Sabedes que este programa se está retransmitindo ao mesmo tempo dende 9 puntos da xeografía, 7 de Galicia e 2 de Portugal. Entre os que están de Galicia, sabedes que aquí son 14 centros, e en Vimianzo, na Casa da Cultura do Concello de Vimianzo, é onde se xuntan máis centros dos 9 puntos. Por tanto, ese forte aplauso para todos vós que fomos capaces de xuntar unha chea de colexios. Si queredes seguir isto por internet, xa sabedes que é pontenasondas.org, escolanasondas.com, e que os 9 lugares onde se celebra este maratón radiofónico son Vigo, Pontevedra, Vimianzo e tamén Valença e Lisboa en Portugal. Estamos sendo internacionais e a partir deste momento estes rapaces e rapazas maravillosas do CEIP Gándara Sofán de Carballo van nos falar do patrimonio inmaterial de Verdillo. Vai haber unha entrevista a Caneta do Informante Consuelo dos Queixos e a actuación artística vai vir da man da Asociación Arume de Verdillo. Para todos vós, un forte aplauso e comenzamos. Bos días a todos e a todas. Está sendo moi interesante o día de hoxe. Sí, efectivamente, estamos aprendendo moito do noso patrimonio inmaterial. Agora tócanos a nós. Somos o alumnado de 5º e 6º de Educación Primaria do CEIP Gándara Sofán de Carballo. Nos imos falar do patrimonio cultural da nosa zona, Verdillo. Efectivamente, queremos dar visibilidade ao noso patrimonio e, aproveitando que a temática do Día das Letras Galegas deste ano, escollemos facer unha homenaxe a unha cantareira de Verdillo. Sí, para nós é un placer poder presumir desta cantareira de Verdillo, porque desta aldea de 1000 habitantes somos gran parte do alumnado do colexio. A cantareira é Consuelo Vázquez, apodada Consuelo dos Queixos. Vos preguntaredes por que era apodada Consuelo dos Queixos. Pois é que durante décadas vendeu queixos. Faleceu no 2021 deixando un gran legado. Consuelo naceu nos anos 30, época na que se facían moitas foliadas nas que se reunían moitos veciños e veciñas para cantar e bailar acompañados con pandeiretas e algúns candís para seguir bailando a pesar de que caera a noite. Sí, a Consuelo lle encantaba cantar e nunca esqueceu as cantigas de cando era cativa. Aínda recordaba o ritmo e esas letras que tantas veces lle permitiron gozar e ter moi bons recordos. Así é, Consuelo sempre dicía que ela aprendera a cantar do seu pai. E tamén a súa nai facía de vez en cando, aínda que en baixiño, mentras botaba horas na máquina de coser para poder manter aos seus 7 fillos. De feito, esta información a sabemos sobre Xavier Díaz, que é un cantante que está a facer unha recopilación das cantigas de tradición oral. Efectivamente, o día que Xavier Díaz coñeceu a Consuelo quedou tan abraiado que para el Consuelo foi unha musa que lle permitiu recrear unha cantiga que ela bailaba e cantaba. Esta cantiga chámase No Salón das Cereixas. Sí, así é. O título desta cantiga se refire a que antigamente iban onde había unha cereixeira e colgaban un candil para poder danzar toda a noite ao son das pandeiretas. Isto é unha información moi importante para axudarnos a coñecer como era a vida antigamente. De feito, hoxe imos representar dita cantiga no Salón das Cereixas, en homenaxe a Consuelo. Sí, farémoslo grazas á axuda da Agrupación Cultural Arume, que é unha asociación de Verdillo que dende 1982 desenvolve baile e música tradicional co fin de salvagardar o patrimonio tradicional. Algún dos nosos compañeiros van a Arume para aprender a tocar a gaita, baile ou pandeireta. Esquecestes o máis importante, como somos conscientes do gran valor que ten este patrimonio. Imos representar no colexio polo Día das Letras Galegas dita cantiga no Salón das Cereixas, coa presenza de Xavier Díaz. Ah, sí, o cantante de que falamos antes.
é unha figura moi importante por recompilar esta cantiga de consuelo. Así que xa sabedes, estades todos invitados e invitadas a nosa posta en escena en maio. E agora sí que sí, é o momento de que os acheguedes ao mundo de Consuelo, xa que hoxe contamos coa presenza da súa neta Fanny, a quen agradecemos o esforzo de vir hoxe. Por último, para dar pé á entrevista coa neta de Consuelo, queremos destacar que a nosa entrevista vai estar signada por 2 alumnos e pola nosa profesora de Lingua de Signos, xa que o noso colexio leva anos con dito proxecto. Damos paso á entrevista. Bos días. Queríamos agradecerte estar aquí hoxe. Para nós é todo un honor poder preguntar a neta de Consuelo sobre a súa avoa. Para comezar, queríamos saber como lembras a túa avoa. Como describirías o impacto da túa avoa en ti? Bos días. Pois, en primeiro, para nós, para a familia, para min, moi agradecidos de que vos acordárades de miña avoa. O impacto dela, pois, sempre nos enseñou a vivir libres, independentes, coa música na súa vida, ata o último momento cantou, sempre acordándose da familia, pero de axudar aos demais tamén. Era unha muller que non lle costaba nada poñerse o mundo por monteira, marchou para Zaragoza co seu home, volviu para Verdillo, quedou viuda moi nova, pero sempre coa música, cantando. A música era o todo na súa vida. Interesante. Recordas a túa avoa cantando frecuentemente? Sempre. Sempre. Ela cantaba en calquer momento, en calquer comida, en calquer festa. A súa casa sempre estaba chea de xente, amigos, viña moita xente recoller, Xavier Díaz, Xurxo, Xisco. Para ela non eran músicos, para ela eran os seus compañeiros. Ela agardaba sempre as súas felicitacións no Nadal, estaba sempre rodeada de xente, non perdía un minuto. Ela sempre coa música a todos lados. Claro, sí. E que che contaba a túa avoa das súas foliadas? Como se reunían e como xurdían estas quedadas? Pois xurdían en calquer momento. Unha vez que acababan de facer os labores, pois ou ben había que ir ao monte, ou ás fabas, ou á fía, pois unha vez que acababan de fiar, pois ali se xuntaban todos os veciños. Ela ia con seu pai, que para ela seu pai era a persona máis importante, ia ás feiras con el, e sempre cantaba e falaba de seu pai. Si a coñecerades hoxe en día, seguiríavos falando de seu pai. Para ela era iso, o máis importante. Xuntábanse en calquer momento. A vida de antes era máis dura, ao mellor que a que temos agora, pero facían moita unión os veciños, xuntábanse. Ela vivía moi cerquiña de onde hoxe é a Escola Unitaria en Verdillo, que ali era onde tamén se xuntaban para cantar os veciños. Así, sempre as foliadas. Cando foi máis adulta, pois igual, chegaba calquera á súa casa, bastabanlle 5 minutos para coller o coche e ir buscar a outras veciñas para xuntarse e facer unha foliada. Hai algunha cantiga da túa avoa que lembres con agarimo porque as coitabas habitualmente? Cantaba moitas, pero sobre todo o Arrieiro, porque o Arrieiro era a canción que lle enseñou o seu pai. Para ela esa era a máis importante. Despois está o Mandilín, que é a versión do Salón das Cereixas, pero o Arrieiro sempre a tiña na boca, sempre comenzaba co Arrieiro. Hai algún consello de ensinanza que che deixa a túa avoa? Moitos, aínda que moitas veces non lle facía moito caso tampouco, pero sobre todo ser libre e non lle facer dano a ninguén. Ela era unha muller sempre cunha sonrisa, moi festexeira, sempre disposta, o que xa dixen antes, a axudar,
pero sempre ser libre e independente, non pensar no que falasen de ti, si facer o que che gustaba, e o que lle gustaba a ela. Que ben, de feito a música popular é unha forma importante de conectar as persoas. Como ves o papel da cantareira para salvagardar historias e tradicións? O papel da cantareira pareceme un papel fundamental na sociedade galega, porque eran mulleres traballadoras do rural, a maior parte delas sen poder ir á escola porque tiñan que traballar e axudar na casa, ou con moi poucos estudios, pero foron capaces de transmitir un patrimonio inmaterial que a día de hoxe estáselle dando moito valor, e creo que lle debemos seguir dando moito valor a todas esas mulleres, porque o que nos enseñaron, de feito, nas propias cantigas, e se te paras a escoitar as letras, pois son un pouco do que pasaba na vida da aldea, no que pasaba nas reunións sociais que tiñan, se marmuraban, se non. Entón, para min é un papel fundamental o da cantareira ou destas mulleres do rural en Galicia. Agora, queríamos falar da Asociación Arume de Verdillo. Tedes algún vínculo con ela? A túa avoa era membro desta asociación e acudía a ela? Si, temos vínculo como calquer persona de Verdillo. Eu hoxe en día son membro da directiva, miña nai tamén o foi, miña avoa, aínda que non foi parte da directiva, sempre foi unha muller que creiu no asociacionismo, sempre estuvo involucrada nos traballos para mellorar a aldea, onde facía falta botar unha man, ali iba ela, coa súa furgoneta, era unha muller que conducía nos anos 80, nada, sempre dispostos, e para nós Arume é unha parte máis, somos unha familia, e sin Arume eu creo que moitas familias de Verdillo non se entenden. Pois ata aquí a entrevista. Moitas grazas por achegarnos un pouco máis a túa avoa. Tiveches moita sorte de compartir tantos anos con ela. E agora damos paso á esperada actuación. Gracias. Placer.
Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos.
Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único,
origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. Continuamos en directo con esta maratón de radio escolar. A verdade é que estamos batindo varios récords. Estamos celebrando este 30 aniversario de Ponte nas Ondas, neste maratón radiofónico maravilloso que está emitíndose agora mesmo dende 9 epicentros, 7 en Galicia e 2 en Portugal, en Valença e en Lisboa. E sabedes cales son os de Galicia? Os de Galicia son de Vigo, Pontevedra, Lugo, Santiago, Ourense, Allariz e Vimianzo. E outro dos récords que estamos conseguindo é que neste evento de Vimianzo é onde máis colexios están participando. E como agora está todo o colexio, ahora mismo das Forcadas, todo o colexio aquí neste auditorio, vou pedir un forte aplauso para celebralo. Sabedes que isto se pode seguir por pontenasondas.org e tamén por escolanasondas.com. En principio, é o turno agora para estes rapaces e rapazas do Colexio das Forcadas de Corme que veñen a falar dos percebeiros e redeiras. E, ademais, van facer unha ficción sobre o almirante Mourelle e, ademais, habrá unha actuación artística co alumnado do centro. Por tanto, meus queridos ointes radiofónicos que estades seguindo todas estas emisións, disfrutade con estes rapaces e rapazas que están todos aquí do Colexio das Forcadas de Corme. Apertas!
Pero que boas son as pandereteiras de Roncudo. Viva as pandereteiras! Pero que maleducados, que non nos presentamos. Bo día, somos alumnado do Ceipas Forcadas, de Corme, e aquí estamos porque xa chegamos. E como xa chegamos, pois o dito que aquí estamos. Cando nos dixeron a posibilidade de sair do cole, vir a un auditorio e facer unha das cousas que máis nos gusta, como é falar na radio, tiñamos claro que queríamos vir. Gustanos a radio, e sobre todo a radio do noso cole, Radios Forcadas. Por iso, cando nos contaron a importancia e a tradición que tiña este evento, non podíamos faltar. Queremos aproveitar a nosa intervención en Ponte na Son 2025 para amosarvos un proxecto chulísimo que temos no cole chamado Corme Dentro, a través do cal amosábamos as bondades que posúe a localidade na que temos a sorte de vivir. Corme pertenece ao Concello de Ponteceso, é un lugar acolledor e moi bonito. A cor favorita dos seus veciños é o azul, pero non un azul calquera, senón o do Corme Clube de Fútbol, o noso equipo. O primeiro que lle ven á cabeza as persoas con escoitan Corme son os percebes. Por iso trouxemos con nós unhas amigas moi valentes para que nos expliquen como chegan os percebes ás mesas do noso fogar. Compañeiras, o escenario é todo voso. Bo día a todos e a todas. Que fan estas dúas tolas así vestidas? Será o que estades pensando? Iso ten unha resposta fácil. Son as percebeiras. As percebeiras vivimos entre as ondas do mar e as rochas. E que facemos ali? Pois coller percebes. Os percebes son uns crustáceos que medran nas rochas, onde que bate con forza o mar. Teñen forma como de uña de animal e cómese o que ten dentro. Posiblemente virades percebes en varios sitios, pero nunca probaredes uns tan bons como os de Corme. Temos que mirar de vender o noso produto. Pois ben o que íamos. Os percebeiros e as percebeiras, cando se afastan as ondas, baixamos as rochas e, axudadas por unha ferrada, quitamos os percebes adheridos e metémolos nunha especie de bolsa feita con rede a que lle chamamos mandeleta. É un oficio perigoso, pois cada vez que ven unha onda, temos que sair da rocha e poñernos nun lugar onde non nos bata. É así que estamos tan en forma e temos esa figura. Nira vai vestida como facían os antigos percebeiros. Leva roupa cómoda, pero que abriga. Pois como xa dixemos, nas zonas onde hai percebe dá moito aire. É precisa non perder a temperatura. A miña compañeira, Claudia, pola contra, ven como vai a maioría de percebeiros na actualidade. Leva un neopreno e unhas zapatillas. Os percebes poderos atopar á venda en diferentes lugares, como grandes hipermercados, praza de abasto e mercado, na lonxa ou mesmo en furgonetas de reparto. Din que o seu prezo é elevado, sobre todo nalgúnas datas. Pero pensade que é un produto que non se pode coller todo o ano da mesma calidade. Hai que arriscarse para collelos, e que non che tire o mar. E ademais están moi bons. Sobre todo os de Corme. E se xa son do Roncudo, sen dúbida. O mellor percebe do mundo. Poñan as sentalles ben. En fin, sigamos. O noso é un pobo con moita historia. Estás falando das historias que se contan nel, como da pedra de serpe ou a dama peluda? Sí, desas historias tamén temos, pero neste caso refiro a personaxes importantes que naceron en Corme, como o almirante Francisco Mourelle de la Rúa, quen destacou por ser dos navegantes máis importantes da historia de España. Dende logo, xa que foi, entre outras cousas, descubridor das illas nos mares do sur, o arquipélago de Babao e explorador da costa de Alaska. A continuación, e non sei se será boa idea deixarvos que os nosos compañeiros Antía e Dani que insistiron en que querían participar cando faláramos de Mourelle. Bueno, pois imos darlle unha oportunidade, a ver cargallan estos dous. Non dan un peso por nós, Dani. Dende logo, ter amigas para isto. Non te preocupes, Antía, que logo de sorpresa que lle temos preparada xa nos pedirán desculpas. Señores e señoras, nenos e nenas, prepárense porque hoxe temos a sorte de entrevistar ao almirante Francisco Mourelle de la Rúa. Descanse. Bo día, don Mourelle, e grazas por acompañarnos. Bo día, grazas a vos por convidarme e por dar a coñecer o que eu fixen. Don Mourelle, parece que si che facemos unhas preguntas? Sí, claro.
En que ano naceu vostede? Pois nacín en Corme, un 17 de xullo, alá polo 1750. Xa choveu, xa. Imagino que Corme cambiou moito dende aquel día ata hoxe. Pois sí, claro. Hai cousas que non cambian, pois segue sendo un pobo mariñeiro e con moi boa xente. E cada vez noto que é máis coñecido e temos máis visitantes. Cal é seu lugar favorito do pobo? Pois hai moitos, porque considero Corme un paraíso, pero últimamente ando moito pola zona da Praza Ribeira. Xoga o fútbol na Ribeira ou vai porque quere xogar, coñecer noticias de Guamán? Non, non é iso. Xa non estou para correr detrás da pelota, e son moito de chismorreos. O que ando é detrás dunha gaivota que a maldita mancha todos os días a miña estatua. Maldito bicho, como pille... Acábase o noso tempo de entrevista. Moitas grazas, almirante, e sorte coa gaivota. Gracias a vos. Que ben se conserva do Mourelle. Xa che digo, por el non pasan os anos. E que razón ten iso de que Corme un paraíso? E xa serados diredes, un paraíso? Pois como lle chamaríades a un lugar onde se pode ir tomar o sol e bañarse en varias praias, pasear petus cantis chulísimos, disfrutar do comezo e do fin do día cun ceo espectacular dende o faro roncudo ou tomar un refresco mentres ves como zarpan e chegan os barcos. Sí, todo iso importante, pero xa que falas do Porto, non esquezas comentar que ali non soamente traballan mariñeiros. Certo, por iso no bus non podían faltar outros amigos que nos querían falar con orgullo do seu traballo. Redeiros e redeiras, o escenario agárdavos. Se antes apareceron os percebeiros, imos agora falar un oficio moi conocido da nosa vila. Sabedes cal é? Trátase das redeiras. E redeiros, como interpretaba Melgacho na serie de Mareas Vivas. Iso, que traballan coas redes tanto homes como mulleres. O noso traballo consiste en amañar redes rotas ou estragadas. Tentamos empregar cada vez materiais máis ecolóxicos. Se é malo para o mar ou para o medio ambiente, tamén é malo para nós. Por lo tanto, non o empregamos. Ao comezo, os mariñeiros traían as redes que tiñan rotas, e nós deixábamos as listas para pescar todos os peixes que houvese no mar. Pero co paso dos anos, démonos conta de que era injusto que solamente os mares e os mariñeiros puidesen ver as nosas obras de arte en forma de rede, e decidímonos a crear. Crear que? Redes. Pois crear bolso, pulseiras e complementos varios. E todo iso, dende logo, con redes que parecían que non valían para nada. Como vedes antes mortos que sinxelos. Ademais, aos que nos gusta o deporte, tamén estamos moi contentos, pois son redes made in Corme, as das canastras da Liga CB de baloncesto e mesmo no campo do Betis. A xente verá como tola cando un balón traspasa a liña de gol e bate nunha rede de Corme. Nos campos de adestramento deportivo Lugo e Celta, as redes tamén son das nosas, que tamén podían adestrar un pouco máis, xa todo sexa dito. Para o noso traballo precisamos unha agulla especial e un fío do mesmo material que a rede que imos arranchar. Empregamos roupa cómoda e enriba poñemos un mandil para non mancharnos. Como vedes, se queredes as mellores redes e os mellores percedes, ides ter que vir a Corme. E ademais, podedes pasar hasta o noso colegio, que así, ese día, ata nos libramos de estudar. ¡Agardamos vos! Que arte teñen! Calquera cousa que fan mola moito. E tanto, levo con esta pulseira delas dende fai 3 anos. E esta como o primer día. Como meu bolso. No noso pobo non pensedes que todo é traballar, para nada. Temos festas durante todo o ano e danos igual, se corresponde a esa época do ano, ou non. A nosa troula é bailar, gustalos e punto. Así, ademais de celebralo cando fai o resto do mundo, en Corme temos un fin de ano en setembro, un entroido en agosto. Temos romarías varias e, por suposto, a festa do percebe, o inicio de xullo. Para demostrarvos o cantareiros que somos, logo cantaremos unha canción. Por último, e antes da actuación, gustaríanos dar as gracias á organización de Ponte nas Ondas pola invitación, aos mestres por pensar nesta actividade para nós e aos nosos invitados por axudar a mostrar Corme ao resto do mundo.
Moitos nervios pasamos preparando este programa, pero que ben se queda unha falando do que lle gusta. Se queredes seguir escoitando máis programas nosos, non dubides en entrar na web do Centro Save as Forcadas de Corme, e ali tes podcast subidos do proxecto Corme dende dentro ou doutros contidos variados. Agora sí, despedímonos cunha canción creada polos nosos compañeiros, coa axuda da intelixencia artificial. Esta fala de Corme, do noso cole e da necesidade da paz no mundo. Dino a guerra! Moitas grazas! Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos.
favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único,
origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo.
Sabedes que nos 90 había unha radio pequeniña en Corcubión que se chamaba Radio Neria, onde un servidor tuvo o placer de comenzar a súa andaina radiofónica. E sabedes que naquela época fixemos un programa de radio escolar e xa batimos o récord de programas presentados da Costa da Morte. Daquelas ondas, estes salseiros, non sei que tropecentos de anos despois, agora no 2025, celebramos o 30 aniversario de Ponte nas Ondas, donde a rapazada da Costa da Morte, dos 14 centros que participan concretamente nesta edición, aquí na Casa da Cultura, no auditorio da Casa da Cultura do Concello de Vimianzo, tamén volvemos a ser maioría. Sabedes que de todos os puntos onde se están celebrando agora mesmo ao mesmo tempo este programa, que é en Vigo, Pontevedra, Lugo, Santiago, Ourense, Allariz, Vimianzo, en Portugal, en Valença, en Lisboa, de todos eses centros onde máis colexios viñeron a participar, é aquí hoxe. Temos que estar moi orgullosos, eu creo que merecedes todos un forte aplauso. ...30 aniversario, nin máis ni menos. Maratón de radio, levamos aquí dende as 9 da mañán, estaremos ata as 4, coñecendo a xente nova, a xente e as súas inquedanzas, e, sobre todo, a gran cantidad de profesores que se implican en todo isto, porque sí que é certo que sempre se necesita esa implicación do profesorado, que sempre o agradecemos. E é necesario e imprescindible para que estas cousas ao final se realicen. Bueno, pois... Este programa podese seguir en directo en pontenasondas.org e en escolanasondas.com para seguilo tamén. Por tanto, xa sin máis, permitidme que vos presenten os rapaces que hoxe xojan na casa, porque son os rapaces do Colexio de San Vicenzo de Vimianzo. Non sei se xa se nota máis tranquilos, recoñecen o escenario, a Casa da Cultura, eso sempre dá unha tranquilidade. As mestras xa teñen un sorriso, non están tan nerviosas, ou polo menos así o parece. E, bueno, vamos a escoitalos e van falar do feminismo. E van falar entre o alumnado. O sea, que vos tedes claro do que ides falar. E tamén habrá unha actuación artística de cantareiras con piano e gaita. Recibides con un forte aplauso aos rapaces do IES San Vicenzo de Vimianzo. Adiante, mozos e mozas. do Colexio San Vicenzo de Vimianzo, Mariña, Sofía, Hugo, Martín e Yowi. Imos cantar co acompañamento das pandeiretas unha muiñeira chamada Manuel Manueliño. A continuación, as nosas compañeiras de quinto B, Iria e Inés, co podcast sobre os dereitos da muller. Bos días, queridos ointes. Eu son Iria. Eu son Inés. Somos alumnas de quinto de primaria do CEIP San Vicenzo de Vimianzo. Benvidos a este podcast. O tema que imos a tratar hoxe é de igualdade, que serve para xerar debate e reflexionar. Dime, Inés, que é para ti ser unha muller?
Ser eu mesma igual que os demais, ter a liberdade de expresarme como eu queira e ter os mesmos dereitos. Como é posible que todos e todas sexamos iguais, pero diferentes á vez? Somos físicamente diferentes, na cor dos ollos, na cor da pel, no carácter, na maneira de expresar as nosas emocións, pero isto non significa que algunhas persoas non poidan facer certas actividades polo feito de ser homes ou mulleres. Crees que existiu unha evolución en igualdade ao longo destes últimos anos? Sí, máis que unha evolución, unha revolución xunto coa tecnoloxía. Os nosos avós, por exemplo, que naceron nunha sociedade onde non había nin televisión, hoxe en día xa chatean no móvil e estas mesmas persoas naceron nunha sociedade onde non tiñan dereito ao voto e hoxe en día están elixindo a alcaldesas e deputadas. Por que existen aínda desigualdades entre homes e mulleres na actualidade? Non é fácil de sabelo. Unha crenza que sigue hoxe en día é que os homes teñen máis forza que as mulleres, pero na sociedade humana o poder depende máis das habilidades que da forza física. Por exemplo, unha persoa transformase presidente non pola forza, senón construindo simpatizantes. Ademais, os estereotipos aínda seguen moi presentes hoxe en día. Por exemplo, seguimos clasificando os xogos por xénero. Por exemplo, as bonecas para os nenos, as bonecas para as nenas e os camións para os nenos. Tamén hai certos roles que seguen moi presentes hoxe en día, como, por exemplo, asociar as tarefas da casa á muller, cando estas deberían estar repartidas. Crees que o feito de ser muller parte dunha situación de determinados ámbitos como é o laboral? Sí, sobre todo no ámbito científico, tanto pola falta de recoñecemento da muller como a escasa investigación das enfermidades no corpo da muller. Xa que estamos falando de ciencia, recoñeces con algún referente feminino na ciencia? Sí, por suposto, Marie Curie. É recoñecida como a primeira muller en ganar un premio Nobel. Naceu en Polonia en 1967. Ela sempre viviu unha gran pasión polas ciencias. Ela marchou para París e realizou investigación no campo da radiactividade. Loitou contra a discriminación de xénero e abriu paso a un mundo onde as mulleres non podían ser científicas. Nin ir á universidade. O legado segue presente hoxe en día, importantes para o desenvolvemento de tratamentos para o cancro como a radioterapia. Para acabar, que che gustaría ser de maior? A mí encantaríame estudar ciencias, en concreto botánica. Como che gustaría que fose o futuro en cuestión de igualdade? Gustaríame que as mulleres tiveran as mesmas oportunidades que os homes, que houvese menos maltrato e máis paz entre nós, para poder vivir mellor. Grazas por todo e ata aquí o noso podcast de hoxe. Agora damos paso a Andrea, que interpretará unha peza de gaita chamada A Muiñeira de Chantada. Adiante.
Mauro, que nos contará un conto chamado Monstro de Cores. Adiante. Bos días a todos e a todas. Somos Pablo e Alba e escollemos este conto xa que cremos que é importante que os nenos e nenas coñezan os seus sentimentos e as súas emocións. Este conto axuda a rapazada a identificar emocións como a rabia, a alegría, a tristeza. O monstro de cores. Este é o monstro de cores. Hoxe levantouse raro, confuso, aturdido, non sabe moi ben que lle pasa. Xa te volvestes a liar, non aprenderás nunca. Menudo lío que te fixeches coas emocións. Así, todas revoltas non funcionan ben. Terás que separalas e colocalas cada unha no seu bote, se queres axudocha por orde. A alegría. A alegría é contagiosa, brilla como o sol, parpadea como as estrelas. Cando estás alegre, rís, saltas, bailas, xogas e queres compartir a túa alegría cos demais. A tristeza. A tristeza sempre está botando de menos algo. É suave como o mar, dulce como os días de choiva. Cando estás triste, queres estar só e non te apetece facer nada. A rabia. A rabia arde como un braseiro e é feroz como o lume, que arde forte e é difícil de apagar. Cando estás enfadado, sentes que se cometeu unha injustiza e queres botar a túa rabia noutros. O medo. O medo é cobarde, escóndese, escapa como un ladrón na escuridade. Cando sentes medo, volveste pequeno e pouca cousa e crees que non poderás facer o que che pidan. A calma é tranquila como as árbores, lixeira como unha folla ao vento. Cando estás en calma, respiras lenta e profundamente, sínteste en paz. Estas son as túas emocións. Cada unha ten unha cor diferente e ordenadas funcionan mellor. Pero, e agora podes saber o que che pasa? E, a continuación, para animar un pouco o ambiente, pasarán as nosas compañeiras, Noa, Mía, Nerea e Marta, que tocarán un remix de cancións tradicionais. ¡Adiante! Que farán o podcast do Rei Emérito. Bos días a todos e a todas. Son Valeria Sande. Hoxe estou moi contenta porque teño a oportunidade de entrevistar a unha persoa que coñece moi ben ao Rei Emérito. Benvida, Manuela Lavandeira. Moitas grazas por convidarme. Gustaríanos coñecer un pouco máis da historia de Juan Carlos I. Cal é o seu nome? Todos o coñecemos como Juan Carlos I, pero casi ninguén coñece o seu nome completo, que é Juan Carlos Alfonso Víctor María de Borbón e Borbón. Naceu o 5 de xaneiro de 1938, en Roma, debido a que a súa familia abandonou España por mor da Guerra Civil. Quen decidiu poñelo no trono? Nese momento decidiron nas cortes franquistas. Heredou o trono o 22 de novembro de 1975. Neste momento sorprendeu con emprender unha transición cara á democracia de España, apoiando a Constitución de 1978. Desde ese momento, España é unha monarquía parlamentaria. O seu reinado durou casi uns 40 anos. Moi interesante. Por que no 2014 deixou o seu posto? Nese momento decidiu deixar o seu posto ao seu heredeiro, debido a varios factores.
Este é un tema moi interesante. Seguro que os meus ointes lles gustaría coñecer máis. Pois foi debidos a diferentes causas. Por exemplo, os escándalos persoais e de familia, como foi o incidente de caza de elefantes en Botsuana. Isto foi moi criticado pola opinión pública. Outro motivo foi o caso de corrupción, do que foi o seu xenro, Iñaki Urdagarín, que estuvo involucrado no caso Nós. Ademais, nos últimos anos do seu reinado sufriu varios problemas de saúde. Estes motivos fixeron que Juan Carlos I cedera o trono ao seu fillo, Felipe VI, con idea de mellorar a imaxe da monarquía en España. Ademais de Felipe VI, Juan Carlos ten máis fillos ou fillas? Sí, ten 2 fillas, a infanta Doña Elena, que é a máis bella, e a infanta Cristina. E por que Felipe VI heredou o trono sendo máis novo? Heredou o trono de España porque a sucesión ao corono basease no principio de primogenitura. O primeiro fillo varón ten preferencia para suceder ao monarca. Debo resaltar que a lei de sucesión á coroa foi modificada para establecer a igualdade. Os fillos primogénitos, independentemente do sexo, teñen dereito a heredar o trono. Donde vive na actualidade? Debido á presión polos escándalos, no 2020 decidiu mudarse a Abu Dhabi, onde reside actualmente. De feito, este ano fixo unha gran festa con parte da súa familia, o 5 de xaneiro, para celebrar os seus 87 anos. Grazas por estar connosco e mostrar un pouco máis da vida do rei emérito, Juan Carlos I. Foi todo un prazer. Grazas ao programa Ponte nas Ondas por convidarnos a celebrar o seu 30 aniversario. Ahora, para rematar as actuacións do Cel Plurilingüe San Vicenzo de Vimianzo, pasará o noso compañeiro de quinto de primaria, Adrián, que interpretará unha peza de piano para Elisa. Adiante, Adrián. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos.
Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único,
origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo.
3. Continuamos na emisión deste maratón radiofónico que leva xa das 9 da mañán, por iso é un maratón. E chega o turno agora do CEIP San Vicente, Pedra da Águia, da Vila Palilleira. Bueno, falando de palillo, de que van a falar estas mulleres, estes rapaces e estas mozas e mozos? Pois, fundamentalmente, de encaixe. Van a falar con Beatriz de Dios, que é profe nada máis e nada menos que fai 35 anos e seguro que terá moitas experiencias que contarnos. Tamén teremos oportunidade de falar e de escutar música do alumnado do centro, tamén unha palillada e unha actuación musical. Por tanto, continuando con este 30 aniversario de Ponte nas Ondas, chega o turno do centro do IES Pedra da Águia de Ponte do Porto. Bos días, son Fabio de Besa, alumno de cuarto de ESO do IES Pedra da Águia de Camariñas. Agradecemos a invitación de Ponte nas Ondas e felicitámolo por este 30 aniversario. O noso centro elixiu a temática do encaixe, xa que é un dos emblemas patrimoniais do noso concello. A nosa proposta para este acontecemento empezará cunha entrevista das nosas compañeiras Lía e Martina a Beatriz Dios, profesora de palillo no Concello de Camariñas. A continuación, a directora do noso instituto que leva o palillo nos xenes, xa que é filla, neta e nai de palilleiras, unha profesora aprendiz do oficio e dúas compañeiras faránnos unha demostración do arte de palillar. E remataremos cunha actuación musical na que interpretaremos a canción de Camariñas e tocaremos brevemente dúas das obras máis representativas do noso concello, as danzas dos arcos de Camelle e de Camariñas. Damos paso ás nosas compañeiras Lía e Martina. Bos días, Vimianzo, e felicidades a Ponte nas Ondas polo seu aniversario. Son Lía Bermúdez. E hoxe imos falar do encaixe e a nosa invitada sabe moito diso. Ela é Beatriz Dios, mestra de palillo no Concello de Camariñas, durante máis de 3 décadas. Polas súas mans sabias pasaron varias xeracións, e mesmo nolas dúas. Bea, a pregunta é obrigada. Segue habendo interese por palillar entre a xente xove? O relevo xeracional está garantido? Dentro do Concello intentamos de todas maneiras que os nenos teñan a gusto, o pasen ben, e pensamos que sí. De outra maneira distinta, como eran os nosos pais, eran miña mesma, porque non é tanto como para traballar, senón como para disfrutar do encaixe en sí. Pasalo ben e facer cousas personalizadas para cada un de nós. Bos días, Bea. Son Martina de Besa. Cando se fala de encaixe, fálase de palilleiras, pero son moi poucos os rapaces e mesmo os adultos que se dedican a este oficio. Podemos definir o encaixe como oficio de xénero? Bueno, ahora mismo non. Ahora mismo os nenos e as nenas nese sentido fan o mesmo traballo e gustalle o mesmo. Eu teño alumnos nenos a fai uns anos, pero antiguamente sí que era xénero. Facían solamente as mulleres. Era todo noso. O labor da palilleira non está valorado dabondo. Hai que deseñar o cartón, pasar horas nunha maraña de palillos, e o máis difícil é vender un produto artesán a un prezo que a xente non sabe de que trata, pois non o vai a entender moito. Crees que lle falla o marketing á hora de dar saída ao produto? A ver, xa se mirou de todas as formas posibles, está posto en cerámica, en plata, en ouro, o encaixe está super traballado a nivel diseño, porque ahora mismo en moda é moi habitual, en xollería tamén, en bisuterías, en decoracións de todo tipo, casa, todo. Eu penso que facemos o que podemos. O mellor, a seguinte generación que a vosa, son deso que tendes que mirar a ver onde vos gustaría poñelo en encaixe. Dentro de 2 semanas comeza a 34 edición da Mostra Internacional do Encaixe. Este ano hai menos superficie dedicada aos expositores, pero haberá máis desfiles e sorpresas. Como se presenta esta edición? Poderías adiantarnos algunhas novidades das previstas? Bueno, podría ser un secreto, pero bueno, vai haber moita música, moita comida, moitos diseños, arte encaixe e os nenos palillando, como a todos os anteriores anos, pero de verdad que hai que vir a Camariñas. Temos a Budiño e temos as fillas
Non me acordo agora do nombre, madre mía. Bueno, pois temos un monólogo habitual xa os sábados, este ano tamén un actor moi famoso, e só queremos que veñades, e que teñades con nos alí e besades o ben que facemos o encaixe. Finalmente, Bea, os xóvenes de Camariñas somos os primeiros en non asistir a este evento. Como crees que se pode volver a enganchar a xuventude para que participe activamente neste evento? A ver, aí xa podería poñerme un pouco seria. Mirade, en todo hai que participar. Se a xente se ve excluída é porque tampouco non se arrima moito o que é o Concello a preguntar que é o que pode facer. Hai xente que pide voluntarios para que teñan ali axudando e tamén estaría ben que tuveran unhas horiñas axudando un pouco a mostra. Porque non somos uns ayuntamientos de moito capital económico, entonces a axuda da juventud é moi importante. Non solamente pensar que non se pensa na juventud. O mellor pensase demasiado na juventud. O que a juventud non pensa no encaixe. Imos agora a presenciar e escoitar en directo a exhibición do encantador ruído de palillo das mans da nosa profesora Fabiola, da nosa directora Maribí e das polifacéticas Lía e Martina. E para rematar, Andrea e novamente Lía cantarán a famosa canción de Camariñas, baixo os acordes do noso profesor de música Federico.
E a continuación, Lía, Martina e Nicolás tocarán as non menos coñecidas danzas dos arcos de Camelle e Camariñas. Moitas grazas a todos. Moitas grazas a todos pola vosa atención e damos paso ao noso presentador. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos.
Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único,
origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida.
envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. As ondas. Pero ¿por qué este micrófono? De outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné. Fala, mas parece uma dança. A língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, pegou a Macau e Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham no luar. Na praia abraçam a areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné. Fala, mas parece uma dança. A língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, pegou a Macau a Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. É pau, é pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte. Claro, iso arrancamos, claro. E é lógico que entendas que arrancabas ti porque tites ganas de facer o programa, que me parece fantástico, vaya. Pero antes de permitir, déxame que vos presente a vos. Bueno, estamos entrando xa na recta final
maratón radiofónico que comezou aló cara 9 da mañán e que estará con todos vos hasta as 4:05 da tarde. Bueno, o que vamos a facer agora mesmo é darlle paso a un novo instituto, a un novo centro, concretamente o CPI Cabo da Area, que nos vai falar da influencia científica de Isidro Parga Pondal. Tamén teremos unha entrevista co rejeifeiro de Laxe, Ignacio Lema Pazos, e tamén unha actuación artística de Ignacio Lema e de Nazaret Álvarez. Eso será cando lle demos paso a estes rapaces que xa están desexando comerse o mundo das ondas, e recordamos eso, que vamos estar hasta as 4:05 e que isto pódese seguir en directo dende pontenasondas.org e escolanasondas.com, que estamos no 30 aniversario de Ponte das Ondas, neste maratón radiofónico, que se está celebrando ao unísono ao mesmo tempo en 9 puntos de Galicia e de Portugal. 7 de Galicia e 2 de Portugal. Concretamente, en Vigo, Pontevedra, Lugo, Santiago, Ourense, Allariz, Vimianzo, e tamén en Valença e en Lisboa. E temos que recordar, porque estamos moi orgullosos destes, que desde este centro, desde este epicentro, deste maratón das ondas, logramos ser o punto, epicentro, onde se presentaron máis centros, concretamente 14. Que xa podemos estar orgullosos da Costa da Morte para isto, como podemos estar orgullosos de todos os rapaces que están estudiando e que son o noso presente e o noso futuro. Xa, agora sí, con todos vós, adiante. Benvidos a todos e todas á intervención do alumnado do CPI Plurilingüe Cabo da Area neste programa especial de Ponte nas Ondas. O noso CPI ten a honra de participar neste macroevento que reúne a maior parte dos centros educativos da Costa da Morte, para dar a coñecer a toda Galicia e Portugal a nosa riqueza cultural desde o punto de vista humanístico, literario, artístico, científico e tecnolóxico. Sen máis dilación, damos paso ao grupo de Economía de cuarto da ESO, que preparou unha exhaustiva investigación sobre a influencia científica de Isidro Parga Pondal na nosa contorna. Cando queiras, Aroa. Moitas grazas, Gorka. Boas tardes ao público presente no auditorio de Vimianzo e as persoas que nos escoitan desde o outro lado das ondas. Como dixo Gorka, o alumnado da materia de Economía de cuarto de ESO realizou unha procura de información sobre a relevancia fundamental da figura do científico Isidro Parga Pondal na localidade de Laxe e os seus arredores. Gustaríanos aproveitar esta ocasión para que todos e todos vos animedes a coñecer un pouco mellor e a chegarvos ao seu legado. Sabemos que Isidro Parga Pondal é unha das personaxes máis coñecidas de Laxe. Pero, Raúl, poderías achegarnos a súa figura? Claro que sí, Aroa. Isidro Parga Pondal nace o 17 de decembro de 1900 no seo dunha familia acomodada en Laxe. Aos 14 anos perde a seu pai e queda baixo a tutela do seu avó Isidro Pondal Avente, curmán do poeta Eduardo Pondal. De mozo marchará para Santiago estudar o bacharelato, cursando a carreira de Ciencias Químicas na Universidade Central de Madrid. Tras unha exitosa formación postdoutoral en Suiza, accederá a unha praza na Universidade de Santiago de Compostela. Publicará as súas investigacións na revista do Seminario de Estudios Gallegos e dirixirá o novo Laboratorio de Geoquímica da Universidade de Santiago de Compostela. O golpe de Estado de 1936 truncará o seu futuro e verase apartado de todo o canto conseguiu. Vaya, entón a labor de Isidro Parga Pondal remata aquí ou continúa de algún xeito, Carolina? Non, Isidro Parga Pondal volveu para Laxe onde continuou doutro xeito a súa labor científica. En 1940 fundará o Laboratorio Xeolóxico de Laxe, principal institución no campo en Galiza, e dende onde el poderá realizar o primeiro mapa xeolóxico de Galicia a escalas, un 50.000 e un 25.000. Tamén será canle para as principais publicacións sobre a xeoloxía en Galicia. Pero, ademais, Parga Pondal achegará o seu coñecemento ao mundo da empresa, colaborando nas creacións da primeira cementeira galega en Oural, Sarria, ou a explotación de titanio na mina de Valarés. Destaca na dirección de Caolines de Laje, mina de explotación de caolín en Laxe. Parece que non se esqueceu da súa vila de Laxe. Elías, podes dicirnos algo máis da mina de caolín de Laxe? A mina de caolín de Laxe xa existía nos anos 20 do pasado século, pero cando Parga Pondal se fixo cargo a súa dirección, despuntou definitivamente grazas á súa modernización. O caolín de Laxe é de excelente calidade e estivo explotándose ata os anos 80. Tal era a súa calidade que é coñecido como tipo Laxe ao mellor mineral de Galicia. Na zona explotáronse 2 xacementos,
unha zona de Fingido e o maior denominado Don Vasco en Cuenca. O mineral transportábase ata a área procesado a carón da praia por medio dunhas vagonetas aéreas. Unha especie de telesilla para transportar o mineral. Na área de procesado era lavado e preparado para a súa exportación. A meirande parte iría para o País Vasco, empregando para a industria papeleira e para a cerámica. Actualmente, nada queda da mina. Os restos dunha chemenea na praia e os postes das vagonetas aéreas que a través de 5 km achegaban ao Caolín desde Cuenca. Entón, Xiana, a mina trouxo riqueza para Laxe? Claro que sí. Na mina chegaron a traballar máis de 100 persoas. Nunha vila pequena, iso supuxo un enorme revulsivo económico. Para moitos mozos foi o seu primeiro traballo. Ata que realizaban o servicio militar, cobrarían un salario de rapaz, máis baixo que o dos homes, pero de enorme importancia para as economías domésticas. Tamén era importante o labor das mulleres. Para moitas era a única oportunidade de traballar fora da casa, realizando tarefas de peón, só que menos remuneradas que a dos homes. Importante para as familias dos traballadores foi a creación do economato da mina, pequena tenda interna a través da cal se accedía a produtos de primeira necesidade nos tempos de pouca abundancia. Pero ao mesmo tempo, a mina favoreceu o crecemento doutros sectores económicos locais como o mariñeiro coa construción do porto, fundamental para exportar o mineral, ou diferentes casas de comida para satisfacer as necesidades do persoal. Como vemos, Laxe debelle moito a Isidro Parga Pondal. Moitas grazas aos nosos compañeiros e compañeiras de cuarto da ESO pola súa magnífica exposición sobre a impronta de Isidro Parga Pondal. Deixou na Costa da Morte. Comeza agora a segunda parte da nosa intervención, a entrevista ao regueifeiro laxense Ignacio Lema Pazos, que realizará o alumnado de quinto e sexto de educación primaria, e segundo e terceiro da ESO. A presentación da mesma correrá a cargo de Alex Lema. Adiante, Alex. Boas tardes a todos e a todas, e benvidos á segunda parte da intervención do CPI Cabo da Area neste especial Ponte nas Ondas. Como ben dixo o meu compañeiro Gorka, damos inicio á segunda parte da nosa intervención coa presenza neste auditorio do regueifeiro Ignacio Lema Pazos. Ignacio é un dos máis recoñecidos profesionais no seu ámbito no contexto da Costa da Morte. Participou en numerosos espectáculos sobre arte de arregueiro, demostrando o seu talento nos máis selectos foros. Posee unha experiencia profesional extensa e plagada de vivencias impagables, tal e como teredes a ocasión de comprobar nesta entrevista. Boas tardes, Ignacio. Sentímonos moi orgullosos de contar coa tua presenza neste acto. Gracias, moitas gracias. Ignacio, se non tes inconvente, gustaríanos facerche unhas cantas preguntas sobre a túa trayectoria profesional. Adiante. A primeira pregunta vai na formular a nosa compañeira Ángela Dios, de quinto de educación primaria. Cando queiras, Ángela. Boas tardes, Ignacio. Hola, moi ben. Sabemos que contas cunha dilatada carreira profesional ás túas espaldas. Neste sentido, gustaríanos preguntarche cando comezaches a regueifar e de onde procede a túa pasión por esta arte. Empecé a regueifar cando tiña 15 anos. Cun regueifeiro, non digo dos millores, pero dos bons de Galicia, que agora xa non está. Bueno, e desde aí fon continuando. Bueno, iso hai que, para facelo, non digo ben, pero unha cousa regular, practicar moito. Hai que practicar moito. Bueno, non teño moito máis que os explicar. Cantei en moitas regueifas, agora hai tempo que non canto porque, bueno, non tuve moita ocasión. Cando algunha vez que o pude facer non me encontraba ben, pouco máis teño que dicir acerca disso. O tempo que duraron as regueifas que cantei, pois, nalgunha, na máis grande que cantei, durou 3 horas, que foi en Leas, no taberna que se chamaba de Matilde de Peón. E despois 2 horas, media hora, 1 hora é o máis normal, porque non quitas tanto que dicir. A segunda pregunta vai na realizar Claudia Senande, de segundo de ESO. Ola, Ignacio. Insistindo nos teus inicios como regueifeiro,
Contanos, por favor, se te veches o apoio de algún membro da túa familia ou de outros regueifeiros para comenzar a chegarte a esta arte. E canto tempo durou a regueifa máis longa na que participaches? Bueno, eu son fillo de regueifeiro, neto de regueifeiro, bueno, vos regueifeiros, eu non, pero meu pai, meu abuelo, os irmáns do meu abuelo, e un irmán do meu pai, que era meu tío, eran todos regueifeiros. Polo tanto, que sempre sentín eso, e gustoume moito, e peleei desde os 15 anos con ese traballo. E canto durou? Bueno, 3 horas, a máis grande que cantei, que eu repito, que foi en Leas, e despois 2 horas, 1 hora, media hora, pero, bueno, a veces eu vos digo con quen cantei moitas, non lle sei nin o nombre. Conozos, pero non sei nin o nombre. Eran vos regueifeiros, sí, señor. Mellor que non. O noso compañeiro Noé Vigo, de segundo de ESO, fará a seguinte pregunta. Ignacio, podes compartir connosco algunha anécdota relacionada coa túa aportación ao mundo das regueifas? Sí, hombre. Viviches neste sentido algún momento especialmente emotivo ou importante para ti? Sí, bueno, para mí é importante a regueifa, tanto escuitala como cantala. Pero gústame máis, gústame cantar, pero máis gústame escuitar. Sí. A seguinte pregunta vai na realizar Nerea Barcia, alumna de segundo de ESO. Ola, Ignacio. Parece que as novas xeracións están a interesar máis que nunca pola arte da regueifa ata o punto de volver impulsala e darlle unha nova vida. Por que crees ti que os mozos e as mozas de hoxendía volven a vista cara a regueifa? Que crees que ten de especial esta disciplina? Eu penso que ten unha cousa moi importante, porque, con todos os respetos, xa me parece un talento para aquel que a cante ben. Parece un talento. Por que me parece un talento? Porque iso non é unha cousa que aprendes nunha universidade, que estudias nunha universidade, que estudias nunha colégio. Eu penso que é unha naturaleza, máis ben. Hai que poñerte idea como a todas as cousas, pero penso que é algo de naturaleza. Porque senón, por exemplo, agora vos, tantos estudiantes como profesorado, serías todos regueifeiros. Agora imos dar paso a nosa compañeira Sara de Bes, de terceiro de ESO, que desexa realizarche outra pregunta. Boas tardes, Ignacio. Hai unhas semanas o alumnado do Club de Lectura do noso centro, os estudantes inscritos no programa A Radio na Biblio, participamos nun obradoiro de regueifas con Lupe Blanco. Ela ensinounos a redactar e a cantar coplas. Que consellos nos darías ti para preparar as nosas propias regueifas? Como conseguides os regueifeiros compoñer de xeito case automático as vosas coplas? Bueno, eu sigo dicindo que cantando con un regueifeiro, cantando con unha persona regueifeira, e despois practicando moito, escuitando dun regueifeiro, actuar en varias regueifas, porque é como que vai un día solo ao colegio, por mes. Actuar en varios días, poñendo moita idea, como todas as cousas, é o que vos sei dicir. Finalmente, Alejandro Vázquez formulará a última pregunta da entrevista. Boas tardes, Ignacio. Para rematar, gustaríanos preguntarche que significa para ti a regueifa e por que foi unha parte tan importante da túa vida profesional. Pois a min, o que significa para min é unha alegría grande, xa porque meu pai cantaba, a miña familia cantaba toda polo lado paterno. Cantaba toda, gústame, é unha cousa que me gusta. Ainda me gusta moito cando vexo na televisión cantar aos demás. Moito, ese é o que me gusta, o que te sei explicar. Moitas grazas, Ignacio, por compartir este tempo con nós. Antes de rematar, gustaríanos pedirche que deleitases o auditorio de Vimianzo e os nosos ouvintes cunha regueifa tú. Mentres Ignacio se prepara, damos paso ao noso compañeiro Gorka Rego. A continuación, imos gozar da actuación de Ignacio Lema, acompañado da nosa compañeira Nazaret Álvarez, de cuarto da ESO, que tocará a pandeireta ao son das coplas de Ignacio. Un forte aplauso para ambos. Moitas gracias. Moitas gracias.
Xa está ben, non? Buenas tardes dou para todos antes de empezar a cantar. Se en algunha cousa falto, quero que me sepas perdonar. Oxe, hai aquí unha persona que eu non contaba con ela, que é o profesor José María Varela. Tamén vos pido un aplauso. Tamén vos pido un aplauso, todo de moi boa fe, que me axuda aquí a compañeira Nazaré. Vamos indo cara a Las, que é un sitio moi bonito, que che é unha delicia, que ten a playa mellor que hai en todo Galicia. Forasteiros se vindes a Las, haiche moito que mirar, onde che estaba o cuartel, está o Museo do Mar. Vinde a Las, forasteiros, o 17 de agosto, vinde todos forasteiros, que ese día teche a festa dos mariñeiros. Vinde a Las, que non vos ha de pensar, que ese día anda a Virgen do Carme de procesión polo mar. Todo aquel que hai en Las son cousas originales, tamén tendes que vir a Playa dos Cristales. Se queres subir a costa, non pase de como cairás, vindes a Las como... Se queres vir a Las, ai a min tanto me dá subir ao alto da costa, a ver la Virgen do Mar. Pídovolo de corazón, que desde a capilla de Santa Rosa tamén ve de Lupiñón. Eche un sitio moi fresco, e desde o Piñón vedes traveso esto. E subís un pouco arriba e a pasarse a Costa Brava, e tamén trae os nenos, e dali tamén ve de los Penedos. Damos a volta para baixo, que chega nunha subiu, tamén ve das aldeas, Reboredo e Matío. E subimos cara arriba, pouca volta hai de dar, e tamén ve de lo Plazadoiro, a mar donde queda un dar. Mirades a outra beira, tamén ve de Ranxa e a Viqueira. Vindes vindo cara a Cuenza, faceme casa a min, antes de chegar a Lista e a mina do Caolín. Baixamos cara a Torre, todo queda polo medio, ao chegar a Torre tamén vedes a na medio. Vamos vindo cara a Serantes, que tamén queda arriba, entramos por Conlle, salimos por Carrabete. Vamos indo cara a Las, que son unha cousa miña, tamén ve de la chaminé, donde che cocía o forré da mina. Vamos a velos, hoteles, que tamén se pode vivir, se levades cartos abondos, podes comer e dormir. Ahora xa non sei que dicir, teño pouco que contar, xa logo de compañeiros, xa logo temos que deixar. Estou un pouco... Parece que estou un pouco trabucado.
Moitísimas grazas a ambos e a todos os participantes nesta edición especial do programa Ponte nas Ondas. Unha fonda aperta de parte da comunidade educativa do CPI Plurilingüe Cabo da Area. Ata sempre. Gracias. El invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham o luar. Na praia abraçam areia, deixando as lembranças de outro lugar. Na praia abraçam areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné. Fala, mas parece uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, Angola, Macau e Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal.
da ribeira, as ondas brilham no ar. Na praia abraçam a areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu vou sair. A ponte, é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné, fala mas parece uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, Lisboa, Macau ou Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. A ponte, é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham o luar. Na praia abraçam areia, deixando as lembranças de outro lugar. Na praia abraçam areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. A ponte, é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné, fala mas parece uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, Lisboa, Macau ou Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. A ponte, é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham no ar. Na praia abraçam a areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu vou sair. A ponte, é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde.
animales. Sabes, proyectar non se sus redes tampouco, sabes? Sin medo. Este maratón radiofónico que nos leva dende as 9 da mañán e chegaremos hasta as 4 e 5 da tarde, onde comezará a despedida. Pero, obviamente, ainda quedan un par de centros. Xa estamos na retiña final, xa se ve a meta e o final, pero, obviamente, hai xente que ainda ten moito que contar. E, concretamente, a rapazada, os nenos e nenas de Dumbría, que é o CEIP de Dumbría, e que veñen a falar da microtoponimia, para que vexades que tamén nos fixamos nas cousas pequenas e nas cousas máis próximas, nas que temos o carón da casa. E para falar da microtoponimia, traen máis nin menos que un especialista, unha persoa versada en todo isto, un gran estudioso, pero por paixón, de corazón, que é Modesto García, topógrafo xubilado e investigador etnográfico e da historia da toponimia de Dumbría. Depois, ao final, tamén habrá unha actuación artística do alumnado do centro cunhas pezas musicais que andan por aí tamén, xa os vexo. Moi ben, pois sin máis, recordarvos que estamos neste maratón radiofónico, que xa levamos unha serie de horas, e que agora mesmo este programa estáse retransmitindo dende 9 puntos diferentes, 7 de Galicia e 2 de Portugal, que son Vigo, Pontevedra, Lugo, Santiago, Ourense, Allariz e Vimianzo. E en Vimianzo podemos estar contentos. Isto non é por ser aburrido, pero é un orgullo saber que dende Vimianzo é onde máis colexios, 14 centros, participaron, ou ides participar, neste maratón radiofónico. Por tanto, xa con todos vos, bueno, eses son os de Galicia, pero depois está Valença e Lisboa, nin máis, nin menos. Por tanto, vamos a deixarvos xa co CEIP de Dumbría para falar da microtoponimia en Dumbría. Un forte aplauso para estes artistas radiofónicos. Adiante. A microtoponimia dumbriesa atravesando as ondas radiofónicas. Pedras carbalizas, as casas de Maias, o Ribeiro da Senra, Barro Branco, o Castelo, a Cova do Gato ou o Rego das Teixoeiras, que nace na Fonte das Pulgas. Todos estes nomes son, xunto a outros milleiros deles, testemunhas do patrimonio do Concello de Dumbría, tesouros ocultos da linguaxe oral que corrían o risco de esquecerse e desaparecer. Boa tarde, amigos e amigas, e benvidos todos a este espazo que nos ofrece Ponte nas Ondas, no seu 30 aniversario, para que o alumnado do Colexio de Santa Eulalia de Dumbría poidamos falarvos da importancia de conservar na memoria os nomes de todos os lugares, grandes ou pequenos, onde pisamos. O meu nome é Marcos, estou en 5º curso, e xunto as miñas compañeiras de 6º, Sofía, Mireia e Nerea, esperamos que este anaquiño de tempo resulte do voso agrado. Non si, Sofía? Por suposto. Hoxe imos falar dun tema que pode soar un pouco raro, pero é superinteresante. Todos eses nomes de lugares agardan unha pequena historia detrás, ás veces incluso segredos ou misterios. Imos falar da microtoponimia. Que sabes desta palabra, Mireia? Ola a todos e a todas. Aínda que a palabra sea un pouco extraña, a microtoponimia é moi fácil de entender. Basicamente, trata de descubrir por que os pequenos lugares teñen os nomes que teñen. Dumbría, como toda Galicia, ten unha densidade toponómica moi alta. Non si, Nerea?
Exacto. En toda Galicia, e como non en Dumbría, temoslle nomes a todo. Camiños, montes, ríos, leiras, mámoas, muiños, prados, fontes e incluso os penedos. Así, eses microtopónimos poden ser corónimos e nomean territorios. Orónimos se nomean montañas ou outeiros e hidrónimos se nomean ríos. Pero sempre detrás deles está a historia dunha paisaxe que mudou co tempo, ou algunhas historias antigas que poden perderse se non facemos nada por conservalas. Aí está. Resulta moi interesante saber a orixe dos nomes dos lugares, porque moitas veces nos falan de como foi cambiando a nosa paisaxe e a nosa historia, pero case sempre eses nomes tamén foron cambiando co tempo e non sabemos claramente a súa orixe. É o caso de Dumbría, a que moitos estudosos atribúen unha orixe celta ou xermana e que procedería de Dumbriga, un nome que faría referencia a unha fortaleza situada nun alto. Pois sí, son moitos os topónimos de Dumbría que nos falan do noso patrimonio megalítico e castrexo. Temos lugares como o Castro, o Castelo, o Casteliño, o Castrillón ou as Eiras dos Mouros, e todos eles fan referencia a lugares altos e amurallados, é dicir, os castros. Desde logo, algúns nomes de lugares están cheos de sorpresas e outros incluso poden dar lugar a confusión. Por exemplo, Truitín é un topónimo de Dumbría ao que non lle dá o nome ningún coñecido peixe de río, senón que a palabra ten procedencia celta e ven de Trut, que significaba exército. E seguindo esta hipótese, Truitín faría referencia ao comandante ou capitán que manda nunha tropa. E todo isto é só a punta do iceberg, porque outros nomes teñen que ver con características naturais dos lugares, con animais ou coa xente que viviu neles fai moito tempo. Para mergullarnos nalgúns dos nomes máis sorprendentes de Dumbría e arredores, hoxe imos falar con alguén que realmente sabe moito deste tema, un auténtico experto da microtoponimia dumbriesa, o señor Modesto García. El é un gran investigador da microtoponimia do noso concello, pois coñece esta terra palmo a palmo, xa que durante moitos anos percorreuna camiñando e recollendo os detalles de todos os nosos lugares, montes, leiras, camiños, muiños, pedras e ríos. Un labor minucioso e exhaustivo, grazas ao cal podemos conservar a memoria do pasado do noso concello. E cando falamos de que fixo un labor exhaustivo non estamos exagerando, pois o señor Modesto recompilou máis de 8.000 topónimos xeorreferenciados, o que supón todo un tesouro para o patrimonio inmaterial dumbriés. Así que, se queredes saber o nome de algún dos nosos montes, camiños ou prados, o señor Modesto ha de ter a resposta. E se pensades que os nomes de lugares poden ser algo aburrido, esperad escoitar as historias que ten para nós. Algúns nomes teñen lendas e curiosidades detrás que seguro vos van a sorprender. Damos paso agora aos nosos compañeiros Llurena e Juanma, que o van a entrevistar e tratar de que nos conte que segredos agochan os microtopónimos de Dumbría. Modesto García Quintáns, enxeñeiro de topografía, funcionario xubilado do Instituto Xeográfico Nacional, natural do lugar de Vilar, en Buxantes, Dumbría. Benvido, señor Modesto. Estamos encantados de telo aquí con nós para aprender moito sobre a microtoponimia de Dumbría, xa que sabemos que é todo un experto nela. Estamos encantados de que viñese hoxe con nós. Moitas gracias. Podemos comezar, se lle parece, falando dos apodos das casas dos lugares, que en certo modo tamén son microtopónimos. O seu propio nome xa ten unha curiosa historia, detrás xa que naceu na casa dos Modestos, non si? Pois sí, é verdade. Mira, meu avó chamábanlle Modesto, queríano moito na parroquia. Entonces, os veciños, familiares, eso, cando querían bautizar un neno, pois chamábano para que se iba de padriño. Entón, ele iba encantado e puñeu o nome de Modesto. A mí tamén me puxo Modesto. Por lo tanto, quedou co nome da Casa dos Modestos. Que historia tan interesante, señor Modesto. Para vostede, por que é importante descubrir e conservar os nomes dos lugares que nos rodean? Pois é moi importante, porque iso forma parte do noso patrimonio. É dicir, hoxe día temos mecanismos para poder recollerlos e localizalos. Entón, moitos deses nomes antigamente perderos, xa non existen, non hai forma de localizalos.
Estamos totalmente de acordo con vostede. Gustaríanos saber cando comezou a recoller microtopónimos e que foi o que lle levou a facelo. Ui, iso eu comecei desde moi pequeno. Eu andaba sempre con unha libretiña no peto e iba a falar cos paisanos na hortas e nas leiras e preguntáballe como lle chamaban a leira e apuntaba por unha curiosidade. Despois, xa profesionalmente, tuve que incorporar o Instituto Geográfico. O Instituto Geográfico hai un mapa xa cartografía oficial e entón aí recollese todos os nombres do territorio. Por iso vos colledes un mapa topográfico e poner os nombres no mapa. Moi interesante. Sabemos que a maior parte dos microtopónimos que recopilou son do Concello de Dumbría, pero cantos leva recollidos? Son todos deste Concello? Bueno, teño recollido moito, eu recollí moito para o mapa topográfico, levei moitos anos traballando no mapa, tanto en Castilla, porque eu dedicaba en Castilla, máis aquí en Galicia. Entonces, moitísimo non. Pero aparte disso, que os que presentei en Dumbría, hai moitos máis, teño moitos máis que non presentei. Vaya traballo, pero que gratificante tivo que ser ver o resultado. Sabemos que algún deses datos foron publicados nun libro sobre Dumbría. Pode falarnos sobre ele e contarnos se publicou algún libro máis ou se aínda ten material que nos fose publicado? Se publicou algún libro? Sí, publiquei algún libro, sí. O máis importante foi un que chaman Dumbría, do Concello de Dumbría. Agora, últimamente, porque é un libro sobre o Monte do Pindo, que aí hai, polo menos, uns 800 ou máis topónimos no libro. Xa para rematar, gustaríanos que nos contase algunha historia especial que estea na orixe de algún dos microtopónimos, como, por exemplo, a Eira dos Mouros. Bueno, sí, un topónimo ten un significado. A Eira dos Mouros quer dizer que ali había unha eira e din os antigos din que ali mallaban os mouros que eran onde cultivaban o trigo no monte. Entonces, bañaban ali. Todos os nomes teñen un... Cando falamos a pedra cabalgada, pois é unha pedra que está a cabalo. Cando di a pedra furada, pois é unha pedra que está furada. O topónimo ten un significado sempre. Queremos agradecerlle que nos dese a oportunidade de coñecer moitos nomes e as historias que agochan, e, sobre todo, de darnos conta da importancia que ten explorar e preservar a microtoponimia dos lugares que nos rodean. Hai algo máis que queira contarnos? Sí, quero vos dar as gracias a vos e aos vosos profesores do seco que me fixestes en Dumbría cando eu presentei a toponimia. Un traballo moi curioso, hasta que o presidente da Real Academia Galega chamoulle moita atención. Por iso tomo as gracias a vos e aos profesores. Moitas grazas por estar hoxe con nós. Non hai. Finalizamos o noso espazo escoitando unha copla galega que compuxeron cos microtopónimos de Dumbría, porque por enriba estas importantes palabras tamén se prestan moi ben para facer rima. A voz é do noso compañeiro Hugo e a pandeireta toca Uxía, co acompañamento dos nosos maravillosos locutores Marcos, Mireia e Nerea. Agardamos que vos guste. No alto da Meixoeira danza o vento da ribeira, e no campo do espiño brincan follas no camiño. En a grixa hai un regato e no mar con gran penedo, subir a pedra do gato, baixar logo ao lapedo. Dumbría ten mil camiños e mil nomes con memoria, xa nos canta con cariño, deixa viva a súa historia. Na lagoa cantan grilos e mazaba e medro toxo, andan lobos pola croa, beben na fonte do foxo. Chove no vao do carro, pasan nubes cara ao sur, e no alto da lejuiña xa brilla o ceo azul. Dumbría ten mil camiños e mil nomes con memoria, xa nos canta con cariño, deixa viva a súa historia. Os regos das brañas esgas traen augas rebuldeiras, e o monte do Lousado tornan un ton averdado. Do Ezaro a Bendragas cada pasan a esperanza, de Salgueiros ao Beirás e hai nome hai lembranza. Dumbría ten mil camiños e mil nomes con memoria,
xa nos canta con cariño, deixa viva a súa historia. Dumbría ten 1000 camiños, e 1000 nomes con memoria, xa nos canta con cariño, deixa viva a súa historia. E con esta actuación rematamos a nosa intervención. Parabéns a Ponte nas Ondas polo seu 30 aniversario, moitas grazas e vémonos á próxima. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo.
llega el invierno y la naturaleza más salvaje de Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Bos días, benvidos a Ponte nas Ondas. A lingua serve para falar. Facemos os guións, lemos as noticias, poñemos as cancións que nos gustan e mentres aprendemos. A través das ondas facémonos pasar por xornalistas e historiadoras. Entrevistamos a músicas, labregos, cesteiras, artesáns. Recuperamos as historias que fan que sexamos como somos. Iso do patrimonio inmaterial. Eu sempre escoitaba a radio no coche, na casa. Bueno, ao principio pode parecer difícil, pero logo podes ir collendo práctica, conocer máis xente na radio. Desde 1995 xa podedes imaginar cantas rapazas e rapaces pasaron polos micros de Ponte nas Ondas, facendo a través das voces e dos sons unha ponte invisible que une Galicia con Portugal. As nenas e nenos galegos e portugueses temos aquí unha antena para falar do que somos e do que seremos. Nos seus primeiros anos foi unha xornada de radio interescolar na que os máis novos, os alumnos e alumnas éramos os protagonistas. Eu lembro con intensidade como vivíamos os días previos á preparación desa xornada de radio e o día da emisión era o máis importante porque era o momento no que comunicabas, emitías ese traballo previo que se realizaba nos centros educativos, pero o día de Ponte nas Ondas era moi importante. Tengo un recuerdo que no he perdido del primer contacto en la radio, en Onda Cero, que tuve con la gente que movía los hilos entonces aún tempranos de Ponte nas Ondas. Fue en el año 98. Conheci o projeto Ponte nas Ondas no ano 2000, quando tive a oportunidade de conhecê-los na Galícia e no norte de Portugal, visitando como professor aqui do Brasil, e tive a grata surpresa de saber que na Espanha, além do castelhano, do espanhol, como chamamos aqui, se fala o galego, em uma região chamada Galícia, com mais de 2 milhões de habitantes. O Ponte nas Ondas está aí justamente para valorizar essa cultura galego-portuguesa e fico muito feliz em saber que eles estão trabalhando até hoje. Sucesso e um abraço a todos de Ponte nas Ondas. Hoxe, 26 de marzo, celebramos o 30 aniversario. Ponte nas Ondas. Facendo radio en directo en Compostela, Lugo, Vigo, Pontevedra, Ourense, Vimianzo, Valenza e Lisboa.
Viva Ponte nas Ondas! Redes de historias, redes de pensamentos que como ondas rompen en redes de palabras. Redes na memoria e na rede a ponte que nos transporta a diferentes realidades. Cultura agraria, marítima e oficios tradicionais, mundo de festas e literatura oral. Patrimonio inmaterial galego-portugués. Ponte nas ondas, voces novas. Ponte nas ondas, nuestra radio das vibracións positivas. Non, ponte escoita, acertame de texto. Parabéns, Ponte nas Ondas! Esta palabra ponte en pontenasondas, @pontenasondas.org. Estamos na rede do patrimonio, patrimonio está na rede. Déxate atrapar, déxate levar polo que ves. Música Mundo, Río de Janeiro, Chile, Bogotá. Costa da Morte te da la bienvenida. Envuélvete en el espectáculo de las olas, vencidas por inmensas y solitarias playas. Asómbrate con las huellas de nuestros antepasados, presentes en los lugares más recónditos. Impúlsate a favor del viento, aderezado con el aroma de bosques, ríos, prados y acantilados. Guíate por la luz mágica de Costa da Morte, que descansa más allá del horizonte. Arrópate con el manto de la noche, mientras ves danzar los colores en el cielo. Y emociónate al levantar la mirada y descubrir un mar de estrellas único, origen de la naturaleza más salvaje. De Costa da Morte al cielo. Se antes decíamos que estábamos na final, que xa estábamos rematando este grandísimo maratón radiofónico, ahora xa podemos decir que a meta está aí. Porque o centro este vai a ser, concretamente desde Fisterra, emitíndose dende as 9 da mañán e vamos a rematar ás 4:05 da tarde. Eso sí que é un maratón, horas de radio que a verdade é que nos fan pensar
que a radio goza de boa saúde e que os rapaces tedes esa curiosidade innata por querer facer cousas que entendo que vos gustan e que, quen sabe, a mellor no futuro temos aquí, entre todos estes rapaces que pasaron por aquí, profesionais da comunicación, e por que non da radio, se realmente algún de vos enganchades, non? Pois despois despediremos o programa, pero agora é momento para recordar que van a participar, pechando as intervencións destes 14 centros que participaron dende o epicentro da radio de Ponte nas Ondas, desde Vimianzo, 14 centros, ni máis ni menos, pois é o turno agora para Fisterra. E Fisterra, que é o colexio de Nosa Señora do Carmen, van a falar do mar. Aí non foste des originais, pero bueno, moi ben, porque o mar tamén hai que falar del. E Fisterra, por suposto. E van a falar con Alexandre Nerium, poeta do mar, entre outras moitas cousas, porque se temos que falar con Alexandre Nerium de todo o que sabe, xa faríamos outro maratón o doble de grande. El, aparte de ser poeta do mar, tamén é o responsable, a cabeza visible, el é o Museo da Pesca en Fisterra. E van a falar con el. E tamén vai haber unha actuación artística. Están aí todas ben vestidiñas, todas enjalanadas, todas vos, para participar co violín, tambor e gaita. Xa, con todos vos, co último centro deste maratón de Ponte nas Ondas, o colexio Nosa Señora do Carmen. Adiante. En el fin del mundo, donde el sol se va, Fisterra guarda secretos del mar, con manos gastadas luchando por... Hoxe é un día especial para Ondas Fisterrás, a radio do colexio Nosa Señora del Carmen de Fisterra, porque estamos participando nunha celebración moi importante, os 30 anos de Ponte nas Ondas. Parabéns! 30 anos construindo pontes entre xeracións, entre culturas e, sobre todo, entre as voces que contan historias, transmiten saberes e manteñen viva a nosa identidade. Dende o noso colexio queremos sumarnos a esta festa da comunicación. Hoxe mergullámonos no mundo do mar para lembrar que a nosa tradición mariñeira segue viva grazas a quen fai do océano o seu fogar. Abride ben os oídos porque xa estamos. O mar bravío, cruel compañero, el alma de Galicia en tu azul sincero. Gaviotas gritan y lloran el pesar de un pueblo eterno que sabe remar. Benvidos e benvidas a Fisterra Pescando onde o sol por, un programa onde exploraremos a vida no mar, a nosa tradición mariñeira e os retos do futuro deste sector. Somos o alumnado do Colexio Nosa Señora do Carmen e queremos compartir con vos todo o que aprendemos sobre a pesca na nosa vila. Falaremos de algunha das funcións da confraría, da dura vida dos mariñeiros, do papel das mulleres no sector e da inmigración. Hoxe en día, clave para que a pesca siga viva. A Confraría de Pescadores de Fisterra leva máis de 100 anos organizando a actividade pesqueira da vila, pero sabede realmente cal é a súa función? Sí, Marta, cando fixemos a visita, Carlos, o secretario, e José María, o biólogo, dicíannos que a Confraría se encarga de regular as capturas e velar polos dereitos dos mariñeiros. Ademais, controla a subasta digital e tradicional na nosa lonxa turística, onde cada día se venden varias especies, tanto de peixe como de marisco. A entidade está formada por armadores, mariñeiros e mariscadores, representados polo patrón maior Joaquín Fábregas, nomeado recentemente. El dicíanos que entre os seus principais obxectivos están a sostenibilidade da pesca en Fisterra, que os mozos vexan un futuro neste sector e que o traballo dos homes e das mulleres no mar sexa doado, sexa recoñecido como merece. Pois sí, porque o oficio de mariñeiro non é doado. Os que saen ao mar pasan horas ou días lonxe da casa. Traballan con frío e temporal e dependen de que haxa boa pesca. Cando lle preguntamos a Antonio, mariñeiro de fai máis de 40 anos, que era o máis duro e o máis bonito do seu traballo, comentounos que o peor son os días de mal tempo e a incerteza de saber se ese día gañarán algo ou non. Certo, Fernando. E o máis bonito para el é ver o amencer no mar e sentir que forma parte dunha tradición, poñendo en valor todo o que aprendeu do seu pai.
Está claro que a pesca en Fisterra non é só un traballo, é unha forma de vida. Marisol, pregúntame eu, que pasa cos mulleres do mar? As mulleres sempre foron esenciais neste sector. Hoxe en Fisterra, pescando onde o sol por, queremos dar voz a esas mulleres que cada día se enfrontan ao mar, rompendo estereotipos e demostrando que a pesca non é só cousa de homes. Redeiras, mariñeiras, mariscadoras, todas elas manteñen viva a economía do mar. Seguimos avanzando na nosa travesía. Sabíades que hoxe en día moitas embarcacións galegas teñen tripulación inmigrante? Sen eles, moitos barcos quedarían en terra. A pesca require moita man de obra, e os máis novos non queren seguir este oficio. Así que cada vez veñen máis traballadores de outros países como Senegal buscando unha oportunidade. Pois sí, sen ir máis lonxe, os pais dos nosos compañeiros, Sogna e Mamadou, adícanse á pesca de baixura e de altura, respectivamente. A comunidade senegalesa xa é fisterrá. E ata aquí esta primeira parte do noso programa, Fisterra, pescando onde o sol por. Se queremos que a pesca siga viva, temos que coidar o noso mar, apoiar aos nosos mariñeiros e valorar o traballo que hai detrás de cada peixe que chega á nosa mesa. Oh mar bravío, cruel, compañero, el alma de Galicia en tu azul sincero. Gaviotas gritan y lloran el pesar de un pueblo eterno que sabe remar. Continuamos coa segunda parte do noso programa. Hai versos que nacen da terra, outros do vento, e hai versos que xorden directamente do mar. Esta tarde temos connosco a un poeta fisterrán que sabe escoitar o océano e transformalo en palabras. Alexandre Nerium fai da súa obra un espello no que se reflicten os mariñeiros, as súas redes, as súas esperanzas e tamén as súas loitas. O mar é o seu horizonte e a súa inspiración, e hoxe temos a sorte de escoitalo recitar un dos seus poemas, Cabaleiro do Mar, para despois facerlle algunhas preguntas. Cabaleiro do mar, fun cabaleiro nun castelo de estrelas desvalidas, entre cachóns de anémonas perdidas, entre cinzas que afloran no salseiro. Cabaleiro do mar, fun cabaleiro na galera de mans esvaecidas, entre vaguas de sal esmorecidas, amarrado a mesana dun veleiro. Cabaleiro do mar, de pés mollados, entre alfanxes sombríos, ondulados, de azagaia sutil e nacarada. Cabaleiro de soño e de serea, tumbado no debalo da marea, sen pavés, sen loriga e sen espada. Efectivamente, Lucía, Manolo Martínez fixo do mar unha auténtica metáfora da súa vida e dos seus versos están impregnados en salitre. Temos a fortuna de conversar hoxe cun cabaleiro do mar. Boas tardes, Manolo. Ter sido mariñeiro, mergullador, guía do Museo do Mar e ser de Fisterra influíron na túa obra? Moitísimo, lóxicamente. Para min, o mar para min é unha metáfora. É a metáfora da vida. Eu simplemente, pois, compoño poemas non reflectindo o mar, pero que é de outra dimensión. Eu falo do mar e da vida, é diferente, é a miña metáfora. Manolo, por que escribes poesía e non narrativa ou teatro? Si vonche contar, mira, eu marchei, aos 12 anos, marchei para a Universidade Laboral de Cheste, fixen ali a IXB. Entón, o meu profesor de lengua e literatura, don Ángel, fixo un concurso nas aulas que iban a votar os rapaces, non o iba a votar el. Entón, había 3 libros e mandounos facer unha redacción. Pero ao final de todo, pois, dixo, bueno, quen quere ler a última redacción e tal, e dixen eu, pero eu escribira un poema. Sí. Levantaronme todos os rapaces da aula, levantaronme a man, que lle gustara moito.
ese poema, e eu collera A Illa do Tesouro. Fora o primer certamen de poesía que vivín eu. E desde aquela, como lle gustou tanto a xente e tal, pois eu escribín poesía sempre. Fixen algún relato, pero moi pouquiño. Pero o que escribo normalmente é poesía. E xa para rematar, Manolo, é verdade que compoñías poemas no fondo do mar? Pois mira, Bogar de Couce foi o meu primeiro libro, moitos dos versos de Bogar de Couce facías no silencio máis absoluto, que é cando baixas ao fondo e compensas, e eres un peixe, e aí empezas a pensar e pensar. E moitos dos versos de Bogar de Couce fíxenos facendo o lingueirón, porque eu traballei 15 anos de submarinista en Amnea, collendo longueiróns na valla. Sí, e daí moitos versos pasaron daí. Sí, é verdade. Moitas grazas por explicarnos a túa experiencia. Gracias a vos por convidarme aquí a Ponte nas Ondas. Para mí é un privilexio, é unha honra estar con todos vos. Agora Manolo vai tocar o corno. A ver se soa. Este son anunciou durante moitos anos a chegada dos mariñeiros a Porto Seguro. Un aviso, un sinal, un lazo invisible entre o mar e a terra. Hoxe, este mesmo son, tocado polo noso poeta do mar, a quen agradecemos a súa colaboración, danos paso a outro home do océano, Agapito Mendoza, que vixiou as noites dende o faro de Fisterra, asegurando que a luz guiase aos que volvían do mar. Agora xa retirado desa tarefa, segue a entrelazar historias coas súas mans, convertendo os nós mariñeiros en auténtica arte. Hoxe mostramos o seu bo facer con estes cadros, xa que finalmente non poido acompañarnos. Se hai algo que mantén vivo o espírito dun pobo é a súa música. En cada vila mariñeira as cancións son moito máis que melodías. Son historias cantadas ao vento, son ecos das voces que un día despediron Marcos no Peirao. Hoxe queremos render homenaxe á tradición musical mariñeira. Ese legado que pasa de xeración en xeración, como unha rede que nos une ao mar e á nosa identidade. E que mellor para darlle vida que o noso alumnado, coa profesora Rosalía, que nos agasallan cunha interpretación especial. Subido o volume, deixadevos levar polo son das ondas, e que a música faga o resto. Fisterra vai na proa, Camariñas vai no mare, Santa Uxía de Ribeira, Poboa do Caramiñare. Eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumea meu ben eses teus ollos, eses teus ollos, eses teus ollos, cando non me alumea meu ben.
xa chegamos ao final deste... E xa chegamos ao final desta travesía, na que nos mergullamos na vida do mar. Escoitamos testemunhos de quen o coñece e sentimos a súa pegada na poesía, na música e na arte. Grazas a todos os que compartiron con nós as súas historias e que mantén viva a alma mariñeira de Fisterra. Que este programa sexa unha lembranza de que o mar non é só traballo, senón tamén identidade e futuro. E así, entre redes, nós e cancións, pechamos o noso programa de hoxe. Grazas por escoitar e vémonos no mar ou na radio. Non vos vallades aínda, que aínda temos que despedir. E eu creo que hai que despedir cunha reflexión. Se me permitides, eu vou me sentar aquí ao carón do meu amigo Manolo, máis conocido artísticamente como Alessandro Nerium, para facer unhas cuantas reflexións, que serán curtas. Prometo que serán curtas porque o maratón xa foi moi largo. Desde as 9 da mañán, Manolo? Bueno, pois, se me permitides, quería facer uns agradecementos, porque non vos enseñaron na casa que deben nacidos e ser agradecidos. Pois, hai que agradecerlle a todo o mundo que fixo posible esta retransmisión, non? Hai moitísima xente en moitísimos puntos de Galicia, incluso de Portugal, e algúns deles na organización incluso están aquí, non? E, bueno, non quería desaproveitar a ocasión para recoñecer o traballo de Paula Blanco, que é a rexedora, que estivo aquí acomodando a xente no escenario, tamén a Lucía Rodríguez, que é a azafata, e outra Lucía Rodríguez, que se encargou do catering aí fora, e despois tamén, do punto de vista técnico, hai que recoñecer o traballo de Basilio Bello, que estivo encargado do streaming e da imaxe, de Pedro Lago e José María Varela, que estuveron na organización do CFR, sabedes que son do Centro de Formación e Recursos, e tamén José Urquiza e Iván Domínguez, que se encargaron do son. Por tanto, a todos eles, moitísimas grazas e pido para eles un forte aplauso, e para elas. Sin todos vós, isto sería imposible. Nós somos as caras visibles, os que estamos aquí, e os que se nos ve, pero detrás sempre hai moitísimo traballo. Ten que haber unha maquinaria moi ben engrasada. Manolo sabe moito de maquinarias, pero tamén sabe moito de bucear a pulmón, porque agora podes ir ao Linqueirón, que é como se chama en Fisterra, podes ir con compresor, pero cando buceaba este home había que baixar a pulmón. Diz que se chama apnea, pero sempre se dixo baixar a pulmón. Bueno, pois nada, dentro destas reflexións eu quería facer varios fincapés en todo isto, non? Levo repetindo desde o principio que a min, chamome Pepe Formoso, dixeno no principio, non o volvín a repetir, eu dediqueime toda a miña vida profesional ao mundo da radio, ainda o sigo facendo, dende un punto de vista máis afeccionado, e, teño que recoñecer que me emocionei moito vendo a toda esta xente, a todos estes rapaces, a todos estes mestres, tan ben engrasados, facendo tan bo traballo, non? Está claro que hoxe o foco estaba posto fundamentalmente nos rapaces. Fundamentalmente nos rapaces. Xa caen os pendón solos. Debe ser un aviso, é cousa da organización, seguro, para que acabemos antes, Manolo. Pero eu tamén quería poñer o foco, por un momento, nesas caras de todos eses mestres e de todas esas mestras que vos vin tan emocionados como os propios rapaces. E detrás de todo isto hai unha implicación moi grande de todos vós e de todas vós para que isto sexa posible. Eu quero recordar esa famosa frase que vos ainda non viches esa peli, porque ainda sodes a mellor un pouco cativos, pero a película del Club de los Poetas Muertos, non? De O Capitán, mi Capitán, eses alumnos rendidos a ese profesor, non? E eu creo que todos estes profesores, ainda que non están todos aquí, nin están todos os alumnos para aplaudirlle, son pezas clave para mobilizar todo este talento que tedes e que teredes nun futuro. Por tanto, para todas vós e para todos vós, profes que estades detrás de todos estes proxectos,
Por favor, un forte aplauso. E xa rematamos, Xa rematamos, imos rematar con Manolo, porque eu quero que toque a corna por última vez neste 30 aniversario, que, por certo, todos aqueles que se chegaron tarde á retransmisión que se fixo por streaming, que vai a quedar guardado nestas webs. E as webs hai que recordalas, que son pontenasondas.org e escolanasondas.com para todos os que vos queirades ver despois, e enseñarlle aos vosos pais que a mellor ahora estaban traballando, non o podían ver, dicir, papá, mamá, mirade que cousas, abuelo, abuela, que se vai facer máis ilusión aínda, mirade que cousas fomos facer de radio. E para min a emoción é doble, se me permitides acabar xa con esta reflexión, antes de que Manolo peche o telón con esa faro dos mariñeiros, que era o corno, que tantas vidas salvou, cando non había faros de verdad, pois quero facer unha reflexión que eu fixen durante todo o tempo. Estou moi orgulloso e quero creer, non me quitedes esa ilusión, que aquel traballo que empezamos nos 90, con eses traballos do Colexio de Radio Escolar, onde chegamos a presentar tamén, dende Radio Neria, multitude de programas, fomos a radio que máis programas presentamos, a Radio Escolar, pois foi un pouco semente de todo isto. Por tanto, quero creer que daquelas ondas estes salseiros. Manolo. Graciñas por vir, un placer.